Moi boa tarde a todos e a todas, compañeiros de corporación, as persoas que nos seguen neste salón de plenos. Imos a dar comenzo ao pleno ordinario do mes de marzo. Punto primeiro, aprobación se procede do borrador da ata sesión ordinaria do 26 de febreiro de 2026. Queda aprobada, entón. Punto seguinte, señor secretario. Punto 2. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía e os seus delegados do ano 2026 e numeradas do 2026-0013-16 ao 2026-0018-70. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e todas. Nada, dentro das resolucións hai un decreto no que se fai unha transferencia de crédito á Sociedade Mixta de Turismo de 70.000 euros. Bueno, gustaríamos saber para que van destinados, ¿no? Gracias. Moitas grazas. Brevemente, concelleira. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas, compañeros de corporación e público asistente. Pois como xa informei na comisión recentemente, esos 70.000 euros van destinados a pagar o aboamento das informadoras de turísticas que traballan nas nosas oficinas municipais de turismo durante os primeiros meses do ano. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Punto seguinte, señor secretario. Punto 3. Proposta de nomamento de nova representante do Consello Asesor de Telecomunicacións e Audiovisual de Galicia e do Consello Escolar IES Saturnino Montojo. Intervencións. Votamos. Votos a favor. Por unanimidade. Sí. Punto cuarto. Dar conta da resolución de 2 de marzo de 2026 pola que se modifican os vogais do Grupo Municipal Socialista nas comisións informativas. Dada conta, pasamos ao punto seguinte. Punto seguinte. Punto 5. Dación de conta do informe trimestral de execución do orzamento do cuarto trimestre do exercicio 2025. Para dar conta do informe trimestral, ten a palabra a concelleira de Facenda e Recursos Humanos. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, estes dos puntos na Comisión de Contas, de Contas, se levaron, os tratamos xuntos, posto que un incluye a outro. Entón, bueno, pois eso, moitas grazas, señor alcalde, e boas tardes a todas e a todos, e benvidos a este pleno de marzo. Saudamos a todas as persoas que nos acompañan e aos veciños que nos escoitan, porque gustan de saber o que fan os políticos da súa cidade cos cartos dos veciños e das veciñas. Traemos a este punto a liquidación do presuposto do ano 2025. Se demostra cos datos agora na liquidación do 25, onde xa dan a cara as porcentaxes de execución, posto que xa todos os proxectos están en marcha. Ao executar máis, pois se pagan máis facturas, e logo hai menos fondo líquido nos bancos, posto que xa se está pagando moito. Vemos que hai dúas partidas que suben moito, que destacan sobre as demais, que inversións e gasto corrente. O capítulo de inversións é moi alto, posto que se alimenta dos anexos de inversións dos 4 presupostos que xa fixemos. E que ben que os fixemos, porque agora é cando se ve o importantes que eran, non? Posto que sin planificación, pois sería imposible xestionar. 12 millóns de euros se executaron no 2025 no que respecta ao capítulo 6 de inversións. Un 400% máis que no ano anterior, posto que pasamos de 3 millóns a 12 millóns neste ano. E o gasto corrente pois tamén crece moito, non? Posto que xa adxudicamos todos os contratos de servicios que levaban 8 anos en contrato fora do marco legal, e con este alcalde e este goberno pois tivemos que regularizalos, e hai que dicilo, pero non estamos aquí para falar do pasado, senón para avanzar hacia o futuro. Falamos pois de volúmenes grandes, importes elevados,
falamos de orzamentos de casi 100 millóns de euros. Porque os 4 presupostos que fixemos foron os presupostos máis grandes nunca vistos en Ferrol. O máis importante é que no 2025 xa se reflexan o gasto e a execución de todas as obras que xa foron orzamentadas e adxudicadas nos anos 23, 24 e 25. Como conclusión, as magnitudes presupuestarias son positivas, a senda de execución orzamentaria é positiva e podemos decir tamén que a regulación e a legalidade volveron a este concello, posto que os reparos baixaron dos 32 millóns de euros do alcalde Mato a 11 millóns de euros no 2025. Dato importantísimo, pois as administracións teñen que traballar dentro da legalidade. Isto non é un chiringo, señor Mato, e isto non é unha empresa, señor Fernández Beceiro, como lle gusta a vostede pois achacarme, non? Cando non ten pois outra cousa que decir. Isto é moito máis. Isto é a empresa de todos os ferroláns. E chegados a este momento é ben facer un pequeno balance, porque non creo que os veciños pois lles interese moito destripar porcentaxes nin saber que é unha obrigación neta ou que é un dereito recoñecido. O que a xente quere saber son os datos reais, a verdade que hai detrás das cifras. Levamos casi 3 anos traballando e queda moito por facer. Hai que ser honestos, queda moito traballo por facer, pero estamos no bo camiño. E así o reflexan os datos. Levamos 253 millóns de euros licitados. O alcalde Mato licitou 56 nos seus 4 anos. Así que o dato é que este alcalde licitou un 500% máis en menos tempo. Ferrol é a cidade de toda Galicia que máis licitou no 25, máis que a Coruña e máis que Vigo. Outro dato, Ferrol crece. Por primeira vez, despois de 40 anos baixando, Ferrol crece en poboación. Cando chegamos ao goberno éramos 63.000 ferroláns e agora esperamos chegar aos 65.000 habitantes neste ano. Este é o camiño. E aumenta o empleo. Dato, superamos 20.000 afiliados á Seguridade Social, outra barrera histórica. Este ano Ferrol foi a cidade galega que máis creceu en afiliacións. E baixou o paro. Ademais de aumentar o empleo, pois baixou o paro. Hoxe temos 1.000 persoas menos en paro que hai exactamente 3 anos. 1.000 persoas son moitas persoas. Son 1.000 ferroláns, pais, nais ou fillos, que en febreiro do 23 estaban en paro e hoxe teñen traballo. Pois podería seguir dando moitos datos máis, datos verdadeiros, porque co apoio recibido e co traballo desarrollado nestes casi 3 anos, este alcalde e o seu goberno estamos construindo un Ferrol máis grande en movimento. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Turno dos grupos. Señor Suárez. Moitas grazas, boa tarde a todas e todos neste pleno primaveral de marzo, onde todo parece moi rico e moi bonito según a visión do goberno, que só lle falta dicir que grazas a eles sae o sol polas mañás. Bueno, creo que este análise orzamentario está coxo, evidentemente, cando non dicimos todo o que di este informe, cada un, evidentemente, arrima asco a súa sardiña, pero o que non se dixo nesta exposición é que o ritmo de crecemento dos gastos respecto aos ingresos segundo a intervención municipal está desequilibrado e o que fai este tipo de políticas que desenvolven vostedes é que no futuro que se recomenda é unha subida de impostos. Este é un dato que ven nese informe que non se di. Tampouco se dixo que o orzamento do 2025 non cumpre as reglas de estabilidade orzamentaria e que eso vai supoñer un plan económico financiero respecto a esa famosa
lei que aprobou o ministro Montoro do seu partido e que implica pues, axustes nos gastos e nos ingresos, restriccións nos gastos financieramente sostibles e que vai pues, un pouco comprometer o gasto que ten que facer co cartos públicos este Concello nos vindeiros anos. Eso é algo que tamén hai que decir. O global executado deste orzamento é o 54%, evidentemente gran parte deles é as nóminas e pagos a empresas, evidentemente eso hai que facelo, non vamos a deixar de pagar e ser morosos cos traballadores e traballadoras do Concello e coas empresas que prestan servizos, pero do capítulo 6, que é o orzamento do investimentos, pues únicamente un 16,8% executado, é dicir, de máis de 70 millóns que teñen orzamentado, únicamente gastaron 12. Todos estes anuncios mediáticos de presentación de orzamentos anuais que fan cada ano con tantas infografías, cambios de cidade, de ciclo, etc., pois quedan nun 16,8%. E máis, que non só os gastos, tamén os ingresos. Hai dereitos pendentes de cobro, é dicir, cartos que nunca se van cobrar por difícil ou imposible recadación, que suman, segundo a intervención municipal, máis de 28 millóns de euros. Por lo tanto, a xestión non será tan boa cando non conseguimos recadar o necesario, cando non conseguimos gastar o mínimo e cando día a día o que vemos na cidade é unha cidade que está en plena descomposición. Non sei que obra hai feita das que tanto anuncian, pero sí que vemos, por exemplo, o estado calamitoso dos viais da cidade, como se pode ver, pois se usan redes sociais e poden contemplar ao noso alcalde visitando as obras, poñendo un cono nun vial. Os comentarios que hai esa noticia na televisión de Ferrol son demoledores. Hai unha indignación total de como está a nosa cidade no mantemento xeral, algo que creo que non tivo precedentes na cidade nos últimos anos. Creo que eso é a realidade dos feitos. É certo que a xente non lle interesa moito as magnitudes, variables, números, senón o día a día. Bueno, se nos arrogamos que de todas as políticas das que depende o emprego, a poboación, dimanan deste alcalde, que creo que vivimos nunha ensoñación. Creo que o que compría quizás era un pouco de humildade por parte deste goberno, recoñecer que non son capaces de executar os orzamentos que teñen previstos e pues, sair un pouco á rúa e ver como están cada un dos barrios para antes de facer un análise de números, facer un análise da cruda realidade que estamos a vivir na cidade, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todos. Un saúdo a xente que nos acompaña, tanto neste pleno municipal como a través das redes sociais. Eu creo que esta liquidación do ano 2025, cando menos, é a constatación de varias cousas. A primeira, a evidencia de que a xestión do Partido Popular, a xestión económica do Partido Popular ao longo de todo este mandato foi realmente desastrosa. A segunda, que a fuxida cara adiante, negando a realidade desta xestión económica, pois ten os días contados, porque a mentira ten as patas moi curtas. Pero creo que se algo di esta liquidación do ano 2025, e di moitas cousas, di unha cousa moi importante. E ven a decir que producto das decisións tomadas en anos anteriores polo Partido Popular, a día de hoxe o Concello de Ferrol incumpre a regra de gasto, incumpre a estabilidade orzamentaria e, por tanto, eso do que presumían até agora vai a supoñer que nesta cidade se teña que implementar un plan económico financiero. Nesta cidade isto non é novo. Xa padecemos este tipo de políticas no anterior mandato do Partido Popular e aínda hoxe estamos sufrindo as consecuencias daquel plan de axuste que se desenvolveu no anterior mandato 2011-2015. Pero a realidade é que se o Concello de Ferrol a partir deste ano 2026 vai ter que implementar esta política de recortes e de contracción do gasto público na xestión económica do Concello, non é porque non se lle advertise. Creo que desde o Bloque Nacionalista Galego levamos advertíndolles das consecuencias que tiña non executar os orzamentos que vostedes aprobaban en este pleno municipal, e que fundamentalmente eran dúas. A primeira, o feito de que estaban enganando a veciñanza,
porque é evidente que é unha fraude decirlle aos veciños e veciñas desta cidade que van a facer cousas que despois non fan, e a segunda, que producto e derivado de non executar os orzamentos que vostedes aproban en este pleno municipal, implica que os límites de gasto para as anualidades posteriores se ían a ir reducindo de maneira progresiva. E chegou o ano 2025, no cal, producto desa reducción deses límites de gasto, o Concello de Ferrol non cumpre. Non cumpre a estabilidade orzamentaria, non cumpre a regla de gasto, e non porque vostedes gasten máis, sino por todo o contrario. Porque non executan aquilo que vostedes lle din aos veciños e veciñas que van a gastar. Que a lei de estabilidade orzamentaria é perniciosa? Eu creo que eso, a día de hoxe, só dubida o Partido Popular. Que vai en contra das administracións públicas e da veciñanza? Creo que eso é outra evidencia. Como tamén é unha evidencia que esa lei aprobou o Partido Popular. Pero creo que tamén é obvio que vostedes, cando chegaron ao goberno desta cidade, sabían que a lei de austeridade ou de estabilidade orzamentaria estaba vixente. E sabían que non gastar os orzamentos que vostedes aproban neste pleno municipal tiña consecuencias. E o problema é que, a pesar disso, a pesar de que vostedes sabían isto desde que chegaron ao goberno da cidade, non corrixiron a súa política desde o ano 2023, senón que a foron incentivando e aplicando de maneira cada vez máis gravosa. E esa política de austeridade económica chegou ao ano 2025 e chegou ao punto de que o grado de execución do orzamento no seu conxunto para ese ano 2025 non chega nin ao 55%. Case que non executaron nin o conxunto da metade do orzamento que vostedes dixeron que iban a executar no ano 2025. Pero que respecto aos investimentos non chegaron nin ao 17%. Claro, pola contra, e en contraste con este baixo nivel de execución dos orzamentos e dos investimentos, comprobamos como sube o gasto en privatizacións, en externalización de servizos, e como eses gastos supoñen xa case a metade do gasto do Concello de Ferrol en cada anualidade. Que quere decir isto? Que o Concello de Ferrol, que se chama Administración Pública por iso, porque presta servizos públicos, porque ten empregados públicos, non é eso, non é unha administración pública. É un ente ao servizo das privatizacións e externalizacións do Partido Popular. E nesta liquidación, ademais, comprobamos outra cousa. Comprobamos cales son as súas prioridades. Porque aquilo que vostedes deixaron de gastar en 2024, ese superávit que tiñan de 2024, vostedes podían decidir destinalo a suplir as carencias que ten a cidade. O estado das rúas, a situación no que están as instalacións deportivas, tantas e tantas carencias das que todos e todas somos coñecedores. Remato, señor Rei. Pero vostedes decidiron destinar 4,7 millóns de euros a amortización de débeda. E isto evidencia cales son as súas prioridades. Remato. Durante o ano 2025, esta liquidación pon en evidencia que o Partido Popular adicouse a contraer o gasto público, a reducir os investimentos e a destinar os recursos dos veciños e veciñas desta cidade en pagarlle aos bancos e ás empresas privadas. E, ademais, agora temos sobre as nosas cabezas a espada de Damocles dun plan económico-financiero que aínda hoxe non sabemos cales serán as consecuencias para todos e todas nós. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Pois eu gráficamente vou a ensinar cal é a gestión deste goberno. A gestión deste goberno se resume nesta foto. Levamos 3 anos sin tapar baches. Ahora que tapamos o primeiro con asfalto en frío, pois nos facemos unha foto poñendo un cono. Nos faltou a cinta da inauguración e imitar a Feijóo con mangueira, nada máis. É que esta é a realidade deste goberno, esta é a gestión deste goberno. Os barrios siguen esperando, non hai obras neles, proxectos que se anuncian pero que nunca chegan.
un 54% de execución no orzamento. Isto significa que deixan 80 millóns de euros sin gastar. De 74 millóns que había en inversións gastan 12 millóns. Bueno, aquí se vende como un logro. O ano pasado gastaron 3, este ano gastan 12. É un logro impresionante. Pero eso se traduce en que máis do 80% das inversións quedan sin facer. Isto non é unha cifra técnica. Isto significa rúas sin arranxar, barrios sin mellorar, infraestructuras que non se faen. Para que todo o mundo entenda, de cada 100 euros que vostedes anunciaron, só executaron 17. Esa é a realidade. Aquí se dice que vamos no bo camiño. No 2023 íbamos no bo camiño, no 24 tamén, e agora no 25 tamén vamos no bo camiño. O camiño se acaba o ano que ven. Non sei se se dan conta deso. Isto non é novo, non é un erro. No 2024 xa vimos o mesmo. O 7,8% de inversións executadas. Non é mala sorte. Isto é a súa forma de gobernar. Anunciar moito e facer pouco. Bueno, presumen ás veces do superávit, non? Pero é que o superávit son cartos que sobran e que non chegan á cidade. Esa parte que non se ejecuta, non? Algo máis grave todavía, non? O Concello recauda máis que nunca, pero inviste menos que nunca. Vostedes subiron a contribución, subiron a auga, subiron os comedores escolares. En resumen, os veciños pagan máis, pero reciben menos. E isto ten unha explicación política, polo menos a nosa. Para nós influye que hai un alcalde senador que non dedica o 100% á súa cidade, que non está dirixindo o barco, que non está dicíndolle aos seus concelleiros que traballen e que fagan seguimento dos temas. Un goberno que, pese a telo todo, 13 concelleiros, 11 asesores, maioría absoluta de todos os recursos, pois presenta as peores execucións dos últimos anos. O sea, con menos medios e gobernando en minoría executábase máis, con máis poder e máis medios executan menos. Isto só ten un nome, falta de traballo. E isto non é neutro, ten consecuencias. Oportunidades que se perden, actividade económica que non chega. A mí me gustaría que me dixeran que fixo este goberno para que Ferrol crecera en habitantes. Ou para que crezca o emprego. Non sei se para que crezca o emprego o mellor é vender o único suelo industrial que temos. Igual teño que nombrar outra vez a Pedro Sánchez, porque aquí si crece o emprego é gracias ao goberno central que está invertindo nos asteleiros, no arsenal militar. O único que fixo algo porque crezca o emprego e, polo tanto, porque se fixe población. Barrios que non melloran é unha cidade pois parada, porque ese movimento nós non o vemos. Señora alcalde, isto non vai de números, vai de xestión, porque vostedes teñen todo, recursos, maioría absoluta, medios, e ainda así non son capaces de executar o que prometeron. Estamos a un ano de rematar o mandato e o balance é claro. Proxectos que non están feitos, inversións que non se executan, e Ferrol sigue esperando. Ferrol non precisa máis anuncios, precisa feitos. Gobernar non é prometer, gobernar é cumprir. E hoxe os datos din que vostedes non cumpriron. Ferrol ten máis recursos que nunca e menos investimentos que nunca. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Turno de réplica para a concelleira de Facenda e Recursos Humanos. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, señor Rivas, primeiro, nosotros non presumimos, nosotros traballamos. Ahora resulta que vostede é o gran defensor da regla de gasto que introduxo o seu amigo Montoro, mantivo Montero. Porque o PSOE cos seus socios pois xa leva 8 anos no goberno e deso ten vostede pois gran parte de responsabilidade, non? Algún ano invirtiron vostedes nos 8 anos que estiveron gobernando 12 millóns de euros.
Pregunto, algún ano? O mellor ano que fixeron vostedes de execución do capítulo 6 foi 6 millóns de euros. O mellor ano? Menos da mitade do que executamos nos no ano 2025. Bueno, señor Fernández Beceiro, vostedes están ausentes e por iso pois non se enteran de nada. Vostedes se defenden cos contos, pero nos avanzamos cos datos. Así que, señor Beceiro, coja el boli e anote, pode aproveitar a foto esa que trouxo pola parte de atrás, porque el dato mata el cuento. Aí van os datos. Abrir Ferrol al mar. Collo o bolígrafo, por favor, se non lle deixo eu este de abrir Ferrol al mar. Abrir Ferrol al mar. En execución fase 1, adxudicada a fase 2 e en licitación a fase 3. Cidade do deporte, Fimo e campos de fútbol de Caranza en execución. O Estadio da Malata, a cidade náutica e os campos de fútbol da Gándara, os 3 a piques de comenzar. Os pabillóns de Santa Mariña, a Casa do Deporte e Caranza cos proxectos xa rematados e para executar en este verán. O saneamento do rural, bueno, pois agora sí, outro conto que contaban vostedes e outra realidade que construímos nosotros. Todos os pabillóns dos colexios públicos executados, todos os pabillóns. A señalización horizontal, pois executándose. Os pasos de peóns da cidade, que en Ferrol non se pintou un paso de peóns dende fai 10 anos, que a mí me daría vergoña estar aí sentados despois de escoitar este dato, non ter siquiera pintado un paso de peatóns en 8 anos. A rúa Rubalcaba, a teñen aí cerca, executándose. O Centro Cívico de Caranza e o Centro Cívico Carballo Calero, os dous executándose, e os asfaltados, ollo, os asfaltados, máis de 30 levamos. E moitos máis que imos facer, pero antes tivemos que tapar os buratos que deixaron vostedes tras 8 anos de abandono. E miren, todos estes executándose tamén. O Bambú Club en Recimil, o primeiro parque acuático de Ferrol, o gastromercado, a Plaza Rosalía de Castro, o campo de tiro de Catabois, todos executándose en marcha. E o primeiro parque cuberto de Ferrol, rematado tamén. E a pista deportiva da Cabana, adxudicada tamén. E a compra do local social para ultramar, e máis a compra do campo de fútbol de San Xoán. Finalizadas as dúas. E a rúa Dr. Fleming, e a rúa Poeta Pérez Parallé, as dúas en licitación, porque este alcalde escoita aos veciños. Remate xa. E continúo. Reforma do Centro Cultural... Mate. Medio segundo, señor alcalde. Reforma do Centro Cultural Torrente Ballester, en licitación. E dúcias de servicios que deixaron vostedes sin contrato, porque nin o papel e os sobres do Concello os tiñan vostedes legalmente. E temos que escoitarlles que minten aos veciños e ás veciñas. E señor Fernández Beceiro, Señora Sanjurjo, fíjese usted a súa pouca coherencia, que vostede é asesor, fala de asesores, aquí o único asesor que hai é vostede. É vostede asesor na Diputación. E resulta que ali aplaude unha execución dun 43%, lle parece fantástica. E, en cambio, aquí, unha do 54%, pois lle parece pouca. moitas grazas, señora Sanjurjo. Moitas gracias. Ten o turno de peche todavía moi breve. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, pois eu agradezo ao goberno que confese que en 3 anos non fixeron nada, porque é o que acaba de dicir agora a Concelleira de Facenda, que todo está a punto de facerse, todo está en licitación, e todo isto que demostra que aquí hai un gran plan que non facer nada durante 3 anos e tratar de chegar á cita electoral cortando cintas a todo meter co chorreo de millóns que a Xunta deixou na cidade, que tivo a sorte de ter vostede, señor alcalde, no mandatos anteriores non houbo ningún euro nin para ningún recinto deportivo, nin para nada de Ferrol a abrir Ferrol ao mar, nin nada de nada, porque a Xunta de Galicia do Partido Popular só axuda os concellos do Partido Popular.
Bueno, únicamente incidir en que o capítulo 6 do ano de hai 3 anos non chegou ao 8%, hai 2 anos tampouco, este ano 16%. Ese é o grado de execución. Poden utilizar moito xerundio de estamos facendo, estamos licitando, pero o participio que estar feito, ese non o utilizou en ningún momento. Por lo tanto, o Partido Popular o que fai uso deste Concello como maquinaria electoral para chegar a cada cita con máximo de rendemento político posible, o lamentable cos cartos públicos da ciudadanía. E únicamente, bueno, creo que a veces hai que reflexionar antes de falar, decir que non se pintou ningún paso de peóns, bueno, xa é unha barbaridade, sen máis. Tamén se esqueceu do pabillón de Ferrol Vello, outras cuestións, moitas delas tratadas neste pleno, pero que eu non vou facer unha letanía como fai vostede, porque non é preciso. Creo que a xente parva non é. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor. Bueno, eu creo que xa o dixen máis veces neste pleno municipal. Vostedes teñen un orzamento que aprobaron 3 veces e que repiten pleno tras pleno en estes debates, pero que na realidade non se plasma. Fan vostedes unha enumeración de proxectos que non se concretan en nada, e incluso veñen a decir que o Bloque Nacionalista Galego é o defensor da regla de gasto despois de ter aquí debatido a súa política de austeridade económica de maneira reiterada. E isto é como decir, como cando Trump di que a guerra en Irán pois ya rematou. Pois nada, pois se vostedes o din, será verdad, porque a realidade é que vostedes o que levan facendo ao longo destes 3 anos é levar a cidade a unha situación límite, producto dunha política fraudulenta na que lle din a xente que van facer cousas que despois non fan e que ten consecuencias. E a consecuencia que estamos ou que vamos a sufrir agora é ese plan de axuste, ese plan de recortes sobre o cal a día de hoxe tampouco sabemos nada. Porque esta é outra derivada da súa política, o ocultismo, o de facer as cousas por detrás, non dar conta de nada, e despois vir aquí a decir o que din, que basicamente por non decir palabras máis fortes, son falsidades. A realidade é que vostedes teñen máis de 11 millóns de euros en servizos sin contratos no ano 2025. A realidade é que non executaron nin a metade do orzamento. A realidade é que non chegaron nin ao 17% de investimento, e a realidade é que o que vostedes aforran o destinan a pagarlle aos bancos en vez de pintar pasos de peós que tiveron que esperar a que deixara de chover, porque claro, debeu estar chovando desde 2023 até hoxe, que non tiveran tempo para facer ese pintado de peós. O problema de todo isto é que ás veces incluso dá a sensación de que para vostedes todo isto é como unha especie de, bueno, non sei se de broma ou de algo que non ten importancia. E o problema é que ten moita importancia. E por iso pediríalles que cando menos foran serios nos seus argumentos, e cando menos den a cara e explíquenos realmente cal é o futuro que ten esta cidade desde o punto de vista económico, porque a día de hoxe, sinceramente, desde o Bloque Nacionalista Galego, descoñecémolo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Sanjurjo, na súa intervención botei de menos o trailará do final, non? Vamos a contar mentiras, trailará. Mire, 54% de execución, 80 millóns de euros sin gastar, 16,8 en investimentos. Isto é un problema de xestión. Hai cartos, pero non hai goberno. De cada 100 euros que vostedes anuncian, que vostede hoxe segueu facendo anuncios, só executaron 17. Poden falar de proxectos, de tramitacións, de que están empezando, pero a realidade é que non están feitos. A cidade non vive de anuncios, vive de feitos. Mire, abrir Ferrol ao mar. Eu lle pregunto, cantas certificacións están presentadas por parte da empresa? Porque cando unha obra se vai facendo, se van presentando certificacións. Cantas hai presentadas?
Canto levan vostedes executado dos 30 millóns de euros que lles dá a Xunta? Canto levan executado deses 30 millóns de euros? Ven aquí a decirnos que o saneamento rural está en fase de expropiación. Non nos conte contos. Non nos conte contos, se firmou outro día. Donde empezaron as obras? En Doniños, en Brión, onde están as obras empezadas? Vostedes teñen peores execucións con maioría absoluta que os gobernos anteriores que tan malos eran, como di vostede. Antes, con menos medios en minoría, se executaba máis. É un dato que está nas liquidacións dos orzamentos. Non é unha cousa inventada ni interpretada, non é un dato. Non é a administración, vostedes teñen recursos, son vostedes. É a falta de traballo deste goberno, é a falta de dirección por parte do señor alcalde. Porque senón, levan vostedes 4 orzamentos que son unha vergoña. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora concelleira de Facenda. Pois grazas, señor alcalde, pois efectivamente para pechar, non? Señor Fernández Beceiro, agora é moi fácil exixir o que puideron facer vostedes e non fixeron. Vostedes gobernaron co silencio porque non escoitaban a nadie nin recibían aos veciños e agora protestan co ruído, non? Pero xa non engañan a ninguén, todos saben o que vostedes ofrecen, que é nada. Os que non fixeron absolutamente nada cando tiveron a súa oportunidade agora fan ruído e se queixan porque outros sí construyen e outros sí traballan. O poder a vostedes, señor Mato, desgastouno e moito, pero a súa falta de memoria política é o que realmente o está destruindo e os ferroláns non olvidan a súa nefasta xestión. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Dada conta xa o informe trimestral de execución e a liquidación do orzamento do ano 2025, pasamos, se lles parece, conxuntamente os puntos 7 e 8. Señor secretario. Punto 7, proposta de aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito. O punto 8, igual. Proposta de aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito. Para a presentación da proposta, ten novamente a palabra a concelleira de Facenda e Recursos Humanos. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Neste punto imos ser moi breves, posto que xa se levou a Comisión de Contas deste mes. Son solo unhas facturas pequenas, de pequenos importes, como son de exercicios anteriores, non son de este 2026, pois por este motivo, como sempre, teñen que vir ao pleno a ser aprobadas. Trátase de 7 facturas que en total suman uns 6.000 euros. Polo tanto, o Goberno xa anticipou o seu voto favorable para poder seguir o trámite correspondente e pagar estas facturas a máxima brevidade e que poidan ser cobradas por estes provedores, pois, xa digo, o antes posible. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Non hai intervencións. Votamos. Votos a favor. En contra. Abstencións. As propostas quedan aprobadas por 13 votos a favor e 12 abstencións. Seguinte punto. Punto 9. Proposta de liquidación de repercusión de custos do Servizo de Depuración ao Concello de Narón correspondente ao segundo semestre do ano 2023 e anulación da liquidación anterior nos términos da sentenza ditada no procedimento ordinario 221/2022 da sección do Contencioso Administrativo do Tribunal de Instancia de Ferrol. Ten a palabra para presentar esta proposta a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Pois como xa anticipamos tamén na Comisión de Facenda, neste punto traemos unha rectificación cos novos cálculos despois do resultado da sentenza que fixa a distribución dos custos de depuración entre o Concello de Ferrol e o de Narón.
O exercicio 2024 e o primeiro semestre do 25 xa o trouxemos a pleno e xa coas novas porcentaxes aplicadas correctamente. Polo que agora procede rectificar a liquidación que fixemos do segundo semestre do 2023 adaptándoa ás porcentaxes aprobadas na sentencia. A sentencia di claramente, e leo textualmente, a porcentaxe que corresponde asumir ao Concello de Narón é o 40% da cantidade resultante. Polo tanto, anulamos a liquidación que se fixera no pleno de xuño do 24, na que se aplicaba un 41,69% e aprobamos a nova liquidación de repercusión axustada ao criterio de repartición pois referido na sentenza, que é o do 40%. Aínda queda moito traballo por facer na empresa Emafesa, pero sen dúbida podemos decir que despois de tanto esforzo e de tantas medidas tomadas, que este alcalde, dende o primeiro momento en que tomou o mando como presidente da sociedade, evitou que a empresa caera definitivamente na quiebra na que atopamos. Non imos repetir todos os desbaraxustes cos que nos atopamos que nos fixeron chegar a ter serias dudas de que fora posible salvar a empresa na situación na que atopamos, non? Restauramos o equilibrio económico, atopamos unha empresa que perdía nese ano casi 3 millóns de euros. Conseguimos preservar a toda a plantilla, conservando todos os traballadores e todas as traballadoras o seu posto de traballo. O alcalde conseguiu firmar un contrato de suministro eléctrico para rebaixar así os custos e as facturas de electricidade, que eran un auténtico despropósito, porque nin contrato tiñan da luz. Se estableceu un plan de pagos para pagar esa débeda millonaria que se debía de facturas da luz. Se debían de facturas da luz 6 millóns de euros, que se dicen moi rápido. E a empresa pasou de ser pública nun 51% a un 93%. E bueno, pois agora poñemos fin aos años de guerras e enfrentamentos que o alcalde Mato pois tiña contra o concello veciño. Nos creemos no entendemento entre administracións, que sempre decimos é o mellor camiño para resolver os problemas. Queda moito camiño, non podemos conformarnos, pero sen ningunha dúbida estamos resolvendo os problemas graves que atopamos. E a empresa Emafesa é outro exemplo claro de ello. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Moitas grazas. Eu quería cinguirme a esta proposta únicamente, pero bueno, escoitado o argumentado, pregúntome se o entendemento levar o Concello a xuizo gañar unha sentencia e aplicala. Creo que vai a entendemento máis raro que temos co Concello de Narón. Nos o que chamamos é asinar un convenio co Concello de Narón para regularizar esta situación. Logo é certo dunha situación crítica que viviu a empresa mixta Emafesa debido a que, en gran parte, a que durante 8 anos este alcalde impulsou o bloqueo das súas contas, votando en contra sistemáticamente o Grupo Popular, para logo, nada máis chegar ao poder, votar as mesmas contas a favor. Creo que é algo que tamén hai que dicir se dicimos todo o percorrido histórico máis alá da proposta concreta. No que atinxe a esta proposta da Concellería, onde se ratifica este custo de depuración, eu creo que estamos precipitándonos un pouco, porque esa sentenza non é firme. Pode ser recorrida, pode mudar en segunda instancia, estamos rebaixando os importes, penso que antes de tempo. Se me equivoco, pois rectifico, pero na miña percepción creo que non é firme, o Concello de Narón pode recurrir, o Concello de Ferrol podría recurrir, en todo caso, o aprobado inicialmente en porcentaxes que pois ten máis que ver coas medicións dos caudalímetros, parece máis axeitado que o que di unha sentencia judicial. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu creo que seguimos nesta permanente fuxida caredeante respecto dun dos principais problemas que esta cidade ten e que herdou do anterior mandato do Partido Popular cando se decidiu asumir unha infraestructura que non podía funcionar, que asumiu de maneira unilateral e na cal titular a Xunta de Galiza, e hoxe nos traen aquí
unha nova liquidación, unha máis, un reparto de percentaxes máis, dun período moi concreto, xullo-decembre de 2023, mentres pola porta de atrás prorrogan a adenda para a xestión de maneira unilateral dunha infraestructura como é a depuradora que dá servizo ao Concello de Ferrol e ao Concello de Narón, que é titularidade da Xunta de Galiza e que os veciños e veciñas desta cidade levan pagando a súa xestión de maneira íntegra desde o ano 2014, no que o señor Rei Varela, alcalde no seu momento e alcalde actual desta cidade, decidiu adoptar esta decisión. Esa prórroga que vostedes dixeron cando chegaron ao mandato desta cidade no ano 2023, que sería exclusivamente por 6 meses, estamos no ano xa 2026 e seguramente remataremos o mandato asumindo a xestión dunha infraestructura que é de titularidade autonómica. E o caso é que despois de asumir esa infraestructura en base a un modelo que se advertiu de maneira reiterada por parte do Bloque Nacionalista Galego que era inasumible medioambientalmente e económicamente, cuns custes que non paraban de medrar, que implicaron que vostedes, desde que chegaron ao goberno desta cidade, lle subiron a taxa aos veciños e veciñas polo ciclo da auga de maneira reiterada en todas as anualidades, que implicou que lle pagaran 5 millóns de euros á parte privada da empresa Emafesa, que eses custes non deixan de medrar despois de que isto aconteza de maneira constante desde o ano 2014. O que a vostedes lles parece que a solución a todos os problemas é traer a liquidación dun período concreto, xullo-decembro de 2023, sin pedir responsabilidades a ninguén. A ninguén. Nin a parte privada pola xestión, nin a Xunta por lavar as mans en respecto de toda esta problemática, nin romper ese acordo que obriga ao Concello de Ferrol a asumir os custes da depuración do Concello de Narón, dos veciños e veciñas do Concello de Narón, e a súa estrategia e a súa política é guardar todo nun caixón, meter todo debaixo da alfombra e que aquí non se sepa nada. O problema é que ou ben se adopta un cambio de modelo ou se toman decisións para mudar a xestión e o sistema de saneamento e depuración nesta cidade, ou a solución que vostedes están a propoñer non ten ningún tipo de saída. E esta fuxida cara adiante, unha vez máis, o único que vai facer é incrementar esta bola de neve que leva medrando desde o ano 2014 e diante do cal, a pesar do que xa levamos sufrindo durante todos estes anos, vostedes o único que fan é pechar os ollos e tirar para adiante como se aquí non pasara nada. Moitísimas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde, e moi boa tarde a todas e todos. Bueno, pois efectivamente, a mentira ten as patas cortísimas, curtísimas, señora Sanjurjo. Señor alcalde, non se lle pode mentir a todo o mundo todo o tempo. E claro, xa sei que hoxe non é o día, pero os vou a volver a mostrar esta fotografía. Para vostedes isto é reurbanizar. Entón, non me extraña nada que para vostedes, pois ese relatorio que acaban de facer de como esta cidade lles pareza maravilloso e magnífico. Creo que deberían de sair vostedes un pouquiño máis á rúa, señor alcalde. Isto é unha vergonza. É unha vergonza. Así tratan vostedes a cidadanía. Pero a cidadanía non é parva. Nin tampouco é parva na relación coa auga, señora Sanjurjo. Tampouco é parva. Directamente vostedes non fixeron absolutamente nada por Emafesa. Nin cando non gobernaban, nin agora que gobernan. Absolutamente nada. De feito, esta sentenza foi presentada por este Concello coa súa oposición. Señora Sanjurjo, diga a verdade. Votando en conta sistemáticamente as contas de Emafesa ano tras ano durante 8 anos. Señor alcalde, un pouco de vergonza, por favor. Vostedes non fixeron absolutamente nada nos pasados 8 anos por resolver unha cuestión que non xéramos nós, os gobernos, que tivemos que asumir a responsabilidade de gobernar. O único que fixeron foi tratar de afundir os gobernos na cara dos veciños e veciñas de Ferrol.
E claro, cando chegaron, con todo o rostro do mundo e sen poñerse colorados ningún intre, aprobaron aquelas contas que levaban 8 anos bloqueando. Subironlle a taxa a todos os veciños e veciñas de Ferrol un 40% de media. De que presumen? De que presumen? E hoxe, ainda por riba, disfrutan esta sentenza que decían que non se debía de presentar porque, claro, era mellor manter unhas boas relacións co Concello de Ferrol. 5 millóns de euros que vostedes daban máis ou menos o mesmo. E criticaban, cuestionaban que este Concello presentase ese contencioso por unha deuda que reclamábamos dende hai moitos anos. E chegan aquí dicindo que fixeron, vamos, a reposición de todos os servicios de Mafesa. Mire, señora Sanjurjo, levan 3 anos gobernando. Hai uns caudalímetros colocados. Vostedes fan agora a suposición de que esa sentencia, como dixo o señor Suárez, non se vai recurrir. Cando deberían de estar negociando que se pagara en función do que se consume realmente, porque os caudalímetros están medindo. Están medindo. Eso foi o que fixo o anterior goberno. Xustificar por que non tiñamos que seguir pagando esos sobrecustos. Señor alcalde, aquí non se pode vir a contar mentiras. Pode vostede facer todas as presentacións de todas as cidades acuáticas, náuticas e aeronáuticas. Decir que pinta todos os pasos de peóns o que urbaniza a Rúa Compostela. Pero mire, eu dou un paseiño e vexo claramente que nin cidades náuticas, nin aeronáuticas, nin subacuáticas. O tema da auga é un tema que lles trascende a vostedes. Eu quixera saber hoxe neste pleno, que levan 3 anos gobernando, que vai a pasar coa empresa municipal da auga. Si vamos a seguir xestionando o saneamento e a potabilización de auga, que melloras se van a facer nos vindeiros anos, ou como se van a resolver algunhas das necesidades que ten en Mafesa. Isto é un pleno municipal. Aquí vense a falar dos proxectos que ten o goberno. Non se ven a contar, para eso están outros ámbitos. As serigrafías, litografías, vídeos e demais. Aquí vense a falar de política. Eu quixera saber, e levo preguntando dende hai moito tempo, se teñen vostedes algunha proposta que nos facer cando remate no ano 2030, bueno, o actual sistema de xestión que temos en relación coa auga. Nomeadamente, quero saber se teñen vostedes previsto manter o saneamento e o abastecemento e se a empresa Mafesa vai a ser unha empresa 100% pública. E máis nada, por o momento. Gracias. Moitas grazas, señor Mato. Turno de réplica para a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o terraplanismo do señor Rivas pois é casi digno de respeto, porque, oiga, a verdade é que vostede sempre repite os mesmos argumentos, erróneos, é certo, pero polo menos son sempre os mesmos. Amosa nesa fixación, pois, é certa coherencia, non? E fíxese dos niveles que nos movemos no resto dos partidos da oposición, pois que xa ter unha mínima coherencia, pois é algo que xa hai que ter en consideración, non? O señor Rivas foi o perro do hortelano, que, como xa lle dixen en moitas ocasións, nin gobernou, nin deixou gobernar, pero ao menos sigue repetindo pois as súas mesmas consignas, non? E repite os seus mantras ideolóxicos e políticos, e, bueno, pois dai non se apea. E, como digo, polo menos é coherente coas súas consignas e cos seus terraplanismos. E, bueno, señor Mato, é vostede de efecto retardado, o dos baches falábamos antes, pero, bueno, mire, pasa vostede tanto tempo encerrado na súa cueva que perdeu xa a noción da realidade, non? De todas maneiras, bueno, do señor Mato, pois prefiro non dar ningún dato máis, non merece resposta seria, solo agardo e confío en que nunca máis o deixen acercarse siquiera a empresa Mafesa, despois de todo o que nos costou salvala no seu último alento, e nos ven aquí pois a dar leccións. Se houbera un xuíz, neste caso, ahora que fala tanto de sentencias, pois a vostede lle decretaría unha orden de alexamiento
da empresa de Mafesa, seguro, e só lle terían permitido acercarse para resolver algunha dúbida que tivera da súa factura doméstica. E aconsello un monopoly, señor Mato, se bota de menos pois xogar as empresas, non? Pero, por favor, non volva a xogar coa empresa de augas de todos os ferroláns, que queremos seguir tendo auga potable e corrente nas nosas casas. Moitas gracias. Grazas, señora Sanjurjo. Señor Rivas, primeiro. Grazas, señor Rei. Mire, señor Rei, eu creo que para decir voutades vostedes non teñen ningún tipo de límite. Agora, para falar do tema que traen vostedes ao pleno, parece que tampouco teñen moito interese, porque se dedican a facer réplicas e sobre o tema que vostedes traen na orde do día non din unha sola palabra. O único que dixeron, e é certo, eu estou de acordo con vostedes, que vostedes coherencia non teñen ninguna, eso é certo. Un día din que o BNG gobernou e outro día din que o BNG non gobernou. Bueno, pero estamos acostumados á súa hipocresía e ás súas incoherencias. Agora, dentro dese marco, no que todos xa sabemos que nos movemos e sabemos cal é a súa práctica política, pois cando menos intenten disimular e dígannos algo do que nos traen aquí. Lle fixemos unha exposición que vostedes ademais calificaron como coherente. Bueno, ben, pero algo máis. Dígannos que non é certa, dígannos, mire, que vostede está dicindo non se corresponde coa realidade, que vostede non é certo que asumíramos unha depuradora que non podía funcionar, non é certo que sigamos asumindo a xestión dun concello como Narón respecto dunha infraestructura que é de titularidade da Administración Económica, non é certo que prorroguemos esa adenda, que sigamos prorrogando esa adenda ano tras ano sin que eso teña ningún tipo de consecuencia, non é certo que é insostible un sistema de saneamento que ten uns custes económicos e medioambientais exorbitados. Non é certo que producto dunha rede unitaria este sistema non ten ningún tipo de viabilidade no futuro. Dígannos algo. Por lo menos digan que no. Que tamén estamos acostumados a que o digan. Digan algo. Non veñan a un pleno a dar argumentos circunscritos ás valoracións que vostedes poden facer. A min, sinceramente, me dá igual que vostedes poden facer do resto das persoas que intervimos no pleno municipal. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde. Pois efectivamente, tiñamos razón no anterior goberno cando dixemos que había que facer un reparto de custos xusto, era de xustiza. Tiñamos razón cando decidimos levar aos tribunais a esa débeda. Tiñamos razón cando decidimos levar aos tribunais a propia empresa que fixo, empresa pública, por certo, que fixo infraestructura, a cuais para decir que eran imprescindibles que ese reparto de custes se fixera tendo uns caudalímetros. Efectivamente, tiñamos razón cando decíamos que antes de facer ningunha avaliación do estado da empresa pública Mafesa era ben reclamarlle as débedas aqueles que as tiñan asumidas co Concello de Ferrol. Eso gobernar. Xustamente eso gobernar. Por certo, fixémolo sempre coa posición do Partido Popular. Puxo sempre paus nas rodas, porque prefería danar o goberno daquel momento que facer o millor para a cidade de Ferrol. A min eso non me parece raro, Me parece que é o habitual, señor alcalde. Lamentablemente teño que decir aquí que eso me parece que é o habitual. Pero creo que agora que nós somos unha posición responsable, non merecemos o trato que nos dá, señor alcalde. Están gobernando vostedes absolutamente en solitario. E eso tamén lle vai a pasar factura. Eu non sei se estou nunha cova, pero que non vou asumir nunca é que se me diga que Mafesa non tiña un contrato de iluminación, porque xa sei que non o tiña, señor alcalde, pero vostede sabe, e se non digo aquí, que este mismo concello non ten un contrato de luz en vigor. Polo tanto, digan a verdade, home. Digan a verdade en todo. En todo.
Porque senón, señor alcalde, o que están é mentíndolle non a min, que por sorte teño acceso aos documentos, sei como foi a historia, senón a xente. Mire, se imagina o que diría vostede se eu me atrevera a facer esta foto. Se imagina o que diría vostede. Bueno, é igual, eu creo que a viu todo o mundo. A viu todo o mundo, señora Sanjurjo. Se imagina o que diría a xente. Que diría vostede naquele momento, señor alcalde? Póñase a traballar, porque a cidade é o que necesita, traballo. Moitas grazas, señor Mato. Turno de peche, señora Sanjurjo. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde, e moi brevemente, non? Pois, bueno, señor Mato, non se entera, porque un recurso o puxo vostede. Un recurso o puxe vostede, pero outro recurso o puxemos nós. E vostede estivo mentindo, porque que non hai outra palabra, mentindo dicindo que nós o tivéramos retirado. E non era verdad, e agora se ve. E con Narón hai diálogo, non como vostede que está acostumbrado a vivir no enfrentamento e na guerra, e claro, así lle foi. Por iso Narón non recurriu. En fin, antes falaba o señor Fernández Beceiro de Pedro Sánchez. Bueno, pois a última de Pedro Sánchez é que non fai presupuestos por culpa da guerra de Irán, non? Pois vemos que Mato é un fiel escudeiro e tamén vota disculpas ao primeiro que pasa. E a disculpa de Mato no tema de Mafesa é dicir que todo o que lle votamos en cara a él non é así, que el fixo todo ben e que a culpa foi sempre dos demais. Nada máis que decir, señor alcalde, moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Imos a votar. Votos a favor. En contra. Abstencións. Ben, a proposta queda aprobada por 20 votos a favor, 5 abstencións. Punto seguinte. Punto número 10. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende 1 de xaneiro ata 16 de marzo de 2026. Ten a palabra a concelleira de Igualdade Muller. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde. Este mes de marzo temos que lamentar cinco mulleres han sido asesinadas por sus parellas o sus exparellas, pero tamén temos que lamentar o asesinato de unha menor de 3 anos, unha violencia vicaria de xénero, que é a peor das violencias que poden suceder. Esta nena tenía 3 anos e foi asesinada en Torrevieja polo seu pai. Pero tamén foi asesinada Dolores, de 58 anos, en Miranda de Ebro, Burgos, por o seu exparella. Tamén Mercedes, de 64 anos, en su domicilio de Pedreña, Cantabria, por su parella. Paloma, de 53 anos, por su parella, asesinouna en Huesca. E Silvia, de 42 anos, nai de un fillo de 21 e unha filla de 16 anos. Foi asesinada pola súa exparella en Zaragoza. Amosamos, polo tanto, a nosa absoluta condena hacia estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso cariño e o noso apoio ás súas familias e ás súas víctimas, que tamén son. Grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Dada conta, señora Miramontes, perdón, leva todo pleno señora Sanjurjo, por iso pasamos agora, despois deste desgraciado punto, ou allá non o tivéramos que tratar todos os plenos. O punto seguinte, unha declaración institucional con motivo do Día Internacional do Pobo Xitano. Hai unha solicitude de palabra en representación da Fundación Secretariado Gitano. Vai tomar a palabra Ismael Romero Salazar. Bueno, buenas tardes a todos. Gracias por la invitación. Voy a leer el manifiesto, con permiso de todos. Celebramos un ano máis o 8 de abril, Día Internacional do Pobo Xitano, unha celebración que conmemora o primeiro Congreso Mundial Xitano celebrado en Londres en 1971, no que se adoptaron os símbolos propios do pobo xitano. A bandeira azul e verde cunha roda vermella e o himno Yelén Yelén. En España foi en 2018, a pedimento do Congreso dos Deputados, cando tivo lugar o reconocemento do 8 de abril como Día do Pobo Xitano.
así como o uso da bandeira e o himno xitano. O 8 de abril, Día Internacional do Pobo Xitano, é o momento de reiterar o noso compromiso como institución, como sociedade, como país, con plena igualdade dos xitanos e xitanas. Igualdade desde o recoñecemento da diversidade e do valor e a riqueza que achega ao pobo xitano, que forma parte da nosa historia e a nosa cultura compartidas. É importante reiterar este compromiso tras un ano de homenaxes e de celebracións, 2025, declarado Ano do Pobo Xitano, con motivo da celebración dos 600 aniversarios da chegada do pobo xitano á Península Ibérica. Unha celebración que serviu, sen dúbida, para coñecer mellor ao pobo xitano e lembrar a súa contribución histórica, social e cultural á constitución da identidade colectiva do noso país, sen esquecer un pasado de rexeitamento e discriminación que marcou a historia dos xitanos e as xitanas. Unha vez finalizado este aniversario, as institucións debemos reiterar o noso compromiso este 8 de abril para abordar os grandes retos que afectan ao pobo xitano, as desigualdades históricas que limitan o progreso, a promoción e a igualdade das persoas xitanas. A pobreza, o fracaso escolar, a desigualdade no emprego, a segregación escolar ou a segregación residencial combátense con vontade política, políticas públicas e investimentos adecuados. Debemos ir máis aló das declaracións institucionais e comprometernos a garantir dereitos. 600 anos de historia compartida e, con todo, o pobo xitano segue sendo un gran descoñecido para o conxunto da sociedade. E é nese descoñecemento no que se basean os presuicios, o rexeitamento e a discriminación. Debemos avanzar no coñecemento e recoñecemento do pobo xitano. Este 8 de abril é cada vez máis institucións e persoas súmanse ano a ano. Honramos a memoria do pobo xitano e comprometémonos cunha sociedade xusta, baseada nos dereitos e as liberdades, nos valores democráticos, na igualdade de oportunidades e na cohesión social, na que non pode quedar fose os xitanos e as xitanas. Vivimos nun contexto de dificultades e incerteza, pero que non pode supoñer un paso atrás nos avances que demos na garantía de dereitos e oportunidades para o pobo xitano. Esta conmemoración do 8 de abril debe traducirse tamén en medidas concretas para reducir a desigualdade, loitar contra a discriminación e o antixitanismo e avanzar en dereitos, cidadanía e reconocimento do pobo xitano. É un día de celebración e unha oportunidade para coñecer mellor ao pobo xitano. Feliz 8 de abril. Moitas grazas pola súa intervención e pola lectura da declaración institucional. Queda moito mellor lida por vostede. Pasamos xa a votación da declaración que foi acordada por todos os grupos políticos previamente en comisión informativa. Votos a favor da proposta. A proposta queda aprobada por unanimidade. Pasamos xa ao apartado de mocións. Vamos a facer como habitualmente unha alteración do orde do día porque hai nunha delas hai unha solicitud de palabra por parte de Julio Ramón Díaz Taboada. Buenas tardes. El colectivo de perjudicados por las inundaciones que afectan a la zona centro de la ciudad, en el barrio de Magdalena, realizamos esta respetuosa y acotada exposición del problema. Apartado primero. Delimitación de la zona. La zona afectada y que requiere un conocimiento individualizado de cada local, su historia en las recurrentes inundaciones, antecedentes y situación actual, saber la evolución de sus conexiones a la red de alcantarillado, con especial atención a la incorporación de nuevos colectores, caso de calle La Iglesia. Marcamos como zona o campo de estudio los tramos calle Tierra, Fundación Abanca y Aparcamiento del Cantón, impares del 1 al 11, pares del 2 al 6, calle Magdalena, impares del 79 al 101, pares del 96 al 110, calle de la Iglesia del 32 al 54. Apartado segundo, hechos probados. Exponemos un problema estructural,
que con recurrencia mínima de 2 veces en el año, en el 2025 fueron 3, produce inundaciones en los colectores de tierra a confluencia con Madalena e Iglesia. La acumulación de vertidos de la obsoleta red de alcantarillado, formado en gran parte por alcatruces de reducida capacidad y que conectan al colector de tierra, en momentos puntuales de intensidad de lluvia, por el principio de vasos comunicantes, rebosa a los bajos inundando los locales de aguas fecales. Son bulos. Falso el requisito de coincidencia con la pleamar, comprobable en 2025. Falso que en agosto de 2014 solucionaría el interceptor de Ferrol centro del cantón de Molins al puerto, con servicio al alcantarillado municipal de Ferrolbello, a Madalena, mayor parte de Canido y parte de Esteiro. Falso la solución de inauguración en febrero de 2015 de nuevos colectores y en diciembre de 2015 de 9 tanques de tormentas. Falso la aportación de la renovación de la Plaza de Armas, con destacadas fechas de ejecución, abril de 2021 y febrero de 2022. Y falso la solución de poner arquetas en las aceras de los locales a nuestro coste. ¿Por qué a nuestro coste? En el 2025 se produjeron inundaciones en los locales el 11 de mayo, el 31 de octubre y el 4 de diciembre, con presencia de Mafesa, policía local y prensa que informó fehacientemente, y consta en hemeroteca de Voz de Galicia y Diario de Ferrol. El personal de Mafesa nos informa de que podemos reclamar que existe un seguro. Personalmente solicité a Mafesa con fechas de 6 de junio y 6 de noviembre informe de estas inundaciones e informe sobre posible indemnización, reiteradas el 16 de diciembre y nuevamente el 23 de febrero de 2026, esta vez por registro de entrada, origen de la moción. A fin de hoy, escrito sin contestar. Al día de hoy, escrito sin contestar. El 21 de noviembre, resalto, el 21 de noviembre, nos reunimos con el señor Tomé. Nos dice que se estudiará el tema y se nos informará. Repito, se estudiará el tema y se nos informará. A día de hoy, sin noticias. Pero en esta entrevista, el señor Tomé, siempre correcto y afable, nos oculta información. Y leo. Acta de sesión ordinaria de comisión informativa de 5 de noviembre de 2025. Resalto, 5 de noviembre. 4. Rogos y preguntas. Por el señor Julián Reina. Pregunta número 7. Pregunta por información das inundacións no barrio da Madalena e se informou os propietarios dos locales do seu dereito a reclamar. Punto. Polo señor presidente, expónse que foi por acumulación dos colectores, que se foi a ver con personal de Mafesa e as arquetas estaban ben. Punto. Non se informou. Si nos ajustamos a la estricta lectura deste acta y no tenemos datos de intervenciones posteriores ni de efectuarse seguimiento al tema, todos leemos, as arquetas estaban ben, non se informou. Nada de estudio de solución, nada de reclamación e indemnización. Esta contestación fue suficiente para la oposición. Desconocemos nuevas intervenciones. De esta forma, la totalidad de la corporación, y según acta del 5 de noviembre, transforma en coyuntural un problema estructural solucionable. En caso de existir seguimiento e intervenciones posteriores a esta fecha, rogamos las hagan públicas. Pero las inundaciones de 2025 originan cambios novedosos. Hay aseguradora que, cumpliendo condiciones de póliza, tras ofrecer defensa jurídica a su asegurado, lo atendió en su indemnización y que prepara la inminente reclamación al Concello, que me informan llegará en breve. Por otro lado, las próximas inundaciones, las aseguradoras nos indican que los perjudicados, utilizando la defensa jurídica de nuestras pólizas, debemos reclamar indemnización al Concello por desperfectos en instalación, pérdidas en existencias, pérdida de ingreso de actividad, gastos de limpieza. Apartado tercero. Propuesta de solución de problema estructural y de medidas urgentes para minimizar. 1. Estudio técnico determinante para diversificar, disminuyendo la acumulación en los colectores de tierra, confluencia con Madalena e Iglesia, para el cual el Concello dispone de amplio equipo de arquitectos, ingenieros y técnicos en aguas que miden los caudales. Consideramos evitables gastos en consultorías externas.
Un estudio que nos ofreció el partido de gobierno, señor Tomé, el 21 de noviembre y que ahora solicita la oposición a esta moción. No dudamos de la aprobación por este pleno por unanimidad. ¿Qué justificación se podría aportar para negarla? 2. Se repararon Lugo y Carmen, ahora se hace Rubalcaba. Seguirán Tierra, Concepción Arenal y Coruña, según consta y aprovechando fondos europeos. Los colectores de estas calles deben actualizarse con el mayor diámetro posible y conectar directamente con los nuevos colectores de Iglesia, evitando y aliviando tierra. 3. No incrementar los vertidos a los colectores de tierra con nuevas aportaciones y, por tanto, descartar la conexión de la nueva urbanización de Sánchez Aguilera. 4. Medida de solución urgente, para minimizar el problema. Sustituir las tapas sólidas opacas de acceso al alcantarillado por tapas enrejadas que permitan salir las aguas residuales en momentos críticos, en el cruce de tierra con Madalena y con Iglesia. Conocemos que al desplazarse las tapas sólidas por la presión y fluir las aguas, disminuye la entrada en los locales. 7 tapas enrejadas a cada lado del concello, total 14. 8 a espaldas de Fundación Abanca. 2 en calle Dolores, Banco Pastoro y Banco Santander. 8 en Amboaje nos confirman esta posibilidad. Si bien son para mantenimiento de Fenosa, es evidente una conexión a colectores para eliminar agua de lluvia. Por último, mostrar nuestro agradecimiento al Grupo Socialista por la presentación de esta moción y solicitar al Grupo de Gobierno que la apruebe. No se puede perder en luchas partidistas. Señor Tomé, sus buenas palabras de 21 de noviembre ofreciendo un estudio del problema no pueden reducirse ahora a un simple informe de que, en momentos puntuales, por intensidad de lluvia, los colectores son insuficientes, que por eso rebosan las aguas fecales a los locales, que ahora ya están bien. Eso ya es sabido por todos. Se requiere un riguroso proyecto técnico, basado en un riguroso estudio técnico, que aporte la solución a este problema estructural y que tendrá que asumir la corporación resultante de las próximas elecciones de 2027. A toda la corporación, valoren nuestra solicitud como adecuada y no desprecien el voto de este colectivo. Aprueben la moción. A los 25 vecinos que ocupan los asientos de representación por el voto que les otorgamos en el 2023. Valoren nuestra solicitud como adecuada. Aprueben la moción. Esperamos la aprobación por unanimidad. Gracias. Moitas grazas pola súa intervención. Imos agora a tratar a moción. Intervén en primer lugar o grupo propoñente, señor Reina. Sí, moi ben. Bueno, pois, bo día a todas e a todos, compañeros e compañeras de corporación, tamén aos veciños e veciñas que nos acompañan aquí ou que nos están vendo a través de internet. Bueno, dentro do Grupo Socialista presentamos esta moción con ánimo constructivo e coa vontade de dar resposta a un problema que considero que non entende de cores políticas. Estamos a falar de darlle solución a un problema que é un problema recurrente, que todos e todas coñecemos. Antes de continuar coa exposición da moción, gustaríame agradecer a intervención de Julio. Creo que este uso da palabra nos pode botar unha man a hora de que esta moción saia por unanimidade, porque creo que ninguén mellor que un dos afectados para explicarnos cal é a situación que se produce ali. O que traemos hoxe ao pleno non é unha crítica baleira, senón é unha chamada de atención ante unha situación que se agravou drásticamente durante o pasado ano 2025, ata en 3 ocasións se produciron estes sucesos, independentemente de que fora un ano con especial índice de precipitacións, supoño que estamos todos de acordo que, independentemente disto, é necesario buscar a solución e adaptar as nosas infraestructuras
a problemática vixente. Temos que ter en conta que non estamos falando de simples charcos, estamos falando de episodios donde as aguas fecais e produtos de higiene saíron polos rexistros e invadiron locais, entidades tan fundamentais para a nosa cidade como a Asociación Española contra o Cancro, a sede da Fundación, ademais de comercios locais de hostelería, que creo que coas palabras de Julio queda bastante claro a impotencia que esas persoas que están día a día traballando para sacar adiante os seus negocios sentiron ao ver que os seus locais se vían nesta situación. Por lo tanto, esta moción busca establecer un camiño claro con unha solución técnica e adecuada para rematar con esta situación a maior brevidade e centramos por este motivo a moción en tres ideas. Un estudio técnico para esclarecer cales son as causas de que se produza isto ano tras ano, que se redacte un proxecto e que se execute para evitar que no ano en curso, no 2026, volvan a producirse os mesmos desperfectos. O que pedimos, creo que o están reclamando, é que se manteña puntualmente informado aos afectados e que se lle dean resposta a esos escritos que solicitaron por rexistro. Por todo isto, pois solicitamos o voto favorable para atopar unha solución a un problema que ao final é un problema que está afectando periódicamente aos nosos veciños, e creo que é unha boa ocasión para demostrar que somos capaces de escoitar os problemas que hai na nosa cidade e actuar con eficacia. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señor Suárez. Moitas grazas. En primeiro lugar, dar as grazas á persoa que interviu pola súa exposición máis que clara. O galla que falásemos non tan claro como falou vostede nos anteriores puntos. Pero, bueno, quero precisamente conectalo cos puntos que tratamos na área económica. Cando falamos de tantas porcentaxes que todos coincidimos que esas magnitudes a cidadanía non lle interesan tanto como a solución dos seus problemas cotiás, o que temos aquí é unha mostra delo. Unhas persoas que teñen unha preocupación que ven de moitos anos atrás e que non somos quen de darlles unha resposta efectiva que lle solucione o problema. Entón, máis alá de liquidacións, de execucións, etc., o que temos que estar é a pé de rúa cando nos requiren para algo dar unha resposta efectiva. E tamén ten que ver con Emafesa, xa que na seu inicio Emafesa, por a elaboración dos seus estatutos, a parte privada é a que dirixe toda a xestión técnica do servizo que presta entre a rede de canalizacións e tiña que ir suplindo o fibrocemento por unhas tuberías máis axeitadas e non o está a facer nin o fixo nunca. Eso, evidentemente, é un problema que non se solucionou con isto de que tanto presumen que agora é pública, porque a xestión segue exactamente igual e o Concello nin pode nin é capaz de dirixir a parte privada que segue campando as súas anchas por Ferrol sen facer ningún tipo de sustitución das canalizacións necesarias. Creemos que é unha moción que realmente cumpre co que nós tamén estamos de acordo en que hai medios municipais suficientes a través de enxeñeiros técnicos e demais servizos públicos para poder facer este estudo, que únicamente necesitamos iniciar un expediente que avance neste sentido e que se dé a orde para que se faga. Evidentemente non é algo que se vai solucionar nun mes nin en 2 meses, pero se non damos ningún paso non se vai solucionar nunca. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. A esta moción creo que pouco que dicir, non? Xa Julio explicou con todo o detalle o que pasaba. Pouco máis que apoiala. Parece que aclarar os motivos, facer un proxecto para resolver o problema e informar a veciñanza é algo que parece básico, non? O que non é entendible é que despois de 5 meses do compromiso do señor Tomé, cando menos non fixera nada, nin falou cos veciños,
nin se estuda a problemática, non? Se non se estuda a problemática, nunca se vai a resolver. Nós xa sabemos que o goberno e o señor Tomela valle meses mover un papel daqui para lá, pero cando menos dean a cara e informen a xente, non? Xa non informan os grupos políticos, ni levan información ás comisións, cando menos informar a veciñanza sería necesario, non? E Mafesa fai o que quere, non respecta a lei de normalización lingüística, vostede o sabe, señor Tomé, sempre dice que o vai facer, nunca o fai, e coas demais cousas Mafesa fai o que quere, e vostede lle deixa facer tamén o que quere. Vamos a apoiar a moción, como non pode ser de outra forma, nada máis e grazas. Grazas, señor Montero. Ten a palabra agora o concelleiro de Servizos. Gracias, señor alcalde. Dar a benvida a xente que está aquí, a Julio. Señor Montero, cando fale, identifique ben o que dice. Eu me presentei, o día 21 de novembro, veu Julio a falar comigo, me presentei ali a semana co enxeñero municipal e con a Mafesa, eu falei cos veciños, que el ben o sabe. É un problema que ven arrastrado de anos, como xa se dixo aquí, incluso algo técnico de Mafesa que decía que era un problema do caudal, que nada máis que era con tempos de cando había moita chuvia. Efectivamente, estuvemos facendo un seguimento que no mes de diciembre, xaneiro e febreiro, con as chuvias débiles pero constantes, non tuveron problemas de inundacións. Eu estou de acordo que hai que tomar unha medida porque non teñen que os veciños padecer isto, pero que non é de recibo e que se diga que o Concello que non estuvo interesándose no problema. Xa digo, foi o técnico municipal, foi o técnico de Mafesa, estuveron falando cos veciños, hubo unha reparación que se intentou facer, que xa o dixo Xulio, que cunha arqueta, que igual foi un erro, pero se intentou facer, pola nosa parte, digo, vamos a apoiar esta moción, se fará un estudio por parte dos técnicos municipales, entre todos tomaremos unha decisión para arranchar o problema. Moitas gracias. Moitas grazas, señor concelleiro. Señor Reina. Pois a verdade é que creo que o mellor punto que levamos na orde do día, despois da declaración institucional do pobo xitano, agradecer a todos os grupos este voto favorable e solicitar que se informe puntualmente aos afectados e aos grupos da oposición. Nada máis e moitas gracias. Unha intervención máis. Pois votamos entón a moción. Votos a favor. A moción queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 12, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego de apoio á proposta da Vía Galega de colocar unha bandeira galega na praza do himno galego. Para a defensa da moción ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, presentamos esta moción, como xa se dixo no enunciado, co obxeto de facernos eco dunha proposta que está a desenvolver Vía Galega en diferentes localidades do país, que tamén comunicou ao Concello de Ferrol e que é unha proposta que creo que é facilmente asumible por todos e por todas nós, que non é máis que ter en conta cales son os símbolos identificativos do noso país, localizar e ubicar nada, como hai así un pouco de... Nada, estaba... Nada, non pasa nada, que tampouco... Si despois... Vai depender de moitas cousas. Decíalle que
Esta é unha proposta que estamos facendo co obxecto de facernos eco da que está a desenvolver Vía Galega en diferentes concellos do país. Creo que a podemos asumir todos e todas. Creo que a localización que lle estamos a propoñer, que a Praza do Himno Galego, se axusta e cumpre con determinados requerimentos, sobre todo pola tradición que ten xa para este concello de desenvolver ali determinado tipo de actividades. Ademais, de maneira oficioso esta localización e o feito de contar con esa bandeira nese espazo xa se ten producido sin que houvese ningún tipo de problemática, e o que pretendemos con esta proposta é que un símbolo que compartimos todos e todas podamos ubicalo nun lugar referencial desta cidade, e que, por tanto, o goberno local asuma esta proposta ou, cando menos, nos presente unha alternativa. Agardando saber cal é a súa posición ao respecto, pois remata aquí a miña intervención. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Pois moitas grazas, moi boa tarde. Bueno, un saludiño especial a toda a xente que nos acompaña hoxe, que está por aquí. Pois bueno, primeiramente grazas ao Bloque Nacionalista Galego, grazas tamén a Vía Galega por traer esta proposta e eles transformarla nesta moción. Bueno, creo que o voceiro do Bloque Nacionalista Galego explicou moi ben que se trata dunha proposta sinxela na súa formulación, pero sí que ten un gran carácter significativo en todo o seu contido, e falamos simplemente dunha colocación da bandeira galega nun lugar visible como é a Praza do Himno Galego. E, por tanto, bueno, pues falamos, como ben dixo, de identidade, de memoria, de respeto. A bandeira galega, ademais, non é un elemento decorativo nin tampouco un accesorio, é dicir, é un símbolo, como ben comentaban, é recoñecido no noso estatuto, pola legislación vixente e, sobre todo, pola historia e pola conciencia colectiva do noso povo. Representa o que somos, o que fomos e o que queremos seguir sendo. Por eso, bueno, o lugar que se plantexa é tamén un lugar cargado de simbolismo, que está tamén ligado á memoria do noso himno e, bueno, incluso a figura de Xosé Fontenla Leal. Polo tanto, bueno, é un espazo que apela a nosa identidade colectiva e que precisamente por iso pues merece estar acompañado dos símbolos que se representan neste caso como é a bandeira. Bueno, tamén xa dixo o voceiro que esa bandeira estivo máis dun mes ali presente. Bueno, creo que foi con total normalidade, non xerou conflito de ningún tipo. Creo que, bueno, que fixo que sí que o contrario, non reforzou ese carácter simbólico da praza e visibilizou tamén algo que debería ser natural, como é a presenza dos nosos símbolos en espazos públicos. Non vamos a inventar nada novo, outros concellos, como ben explicado na moción, xa deron este paso. Entendemos que, bueno, promover e visibilizar os nosos símbolos pois é tamén unha maneira de facer cultura, por tanto, de facer país e de cumprir coas responsabilidades institucionais que temos. Por iso, esta moción non vai de confrontación, nin vai de posicionamento, senón que eu entendo que é de recoñecemento, de recoñecernos como parte dun pobo, coa nosa historia, coa nosa cultura, coa nosa identidade, que se reflite pois nesa bandeira. Moitas grazas de novo por traer esta proposta e graciñas tamén a Vía Galega. Gracias. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois pola nosa parte, pois decir que pois sempre é unha ledicia reivindicar as nosas orixes, o noso patrimonio, como a nosa lingua, a nosa terra, sobre todo empregar as bandeiras para o que verdadeiramente deberían servir, que é para unir, máis que para confrontar. Eu creo que a proposta é unha proposta que ten sentido xustamente nese ámbito, porque, bueno, Xosé Fontenla Leal pois creo que é unha persoa senlleira e, polo tanto, imos votar favorablemente. Eu creo que todos debemos ser conscientes de que as bandeiras teñen que servir para unir e non para separar. A bandeira galega é un símbolo deste país e, polo tanto, eu creo que hai que parabenizar ao Bloque Nacionalista Galego por traela, por non querer patrimonializala, porque todos podamos compartir hoxe
pois o que somos, galegos e galegas. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Turno agora polo goberno da súa voceira, señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. E un saúdo moi especial a todos os que están hoxe aquí vendo o pleno. Pois efectivamente a bandeira galega forma parte do noso patrimonio común, sen dúbida é un dos sinais máis recoñecibles do que somos como sociedade. Así mesmo, represéntanos a todos os galegos e galegas independentemente da nosa ideoloxía, algo que nos une como pobo. Como ben dixo a miña compañeira a señora Purriños, non se trata dun elemento meramente ornamental, senón dun símbolo colectivo que representa a historia, a identidade, a cultura e o sentir de todo un pobo. E precisamente por esa relevancia simbólica entendemos que calquera iniciativa relacionada coa súa exhibición nun espazo público debe ser abordada dende a responsabilidade, o coidado e o consenso. Non se trata só de colocar unha bandeira, senón de facelo dun xeito que este á altura do seu significado e que contribúa a reforzar e non banalizar o seu valor institucional e emocional. Comprendemos e valoramos a intención que subxace nesta moción do Bloque Nacionalista Galego. É evidente que existe unha vontade de dar visibilidade á bandeira galega e de reforzar a súa presenza, algo que en termos xerais podemos compartir. Porén, consideramos que a proposta, tal e como está formulada, adoece dunha certa precipitación e dunha falta de análise máis profunda sobre os aspectos clave que deberían acompañar unha decisión deste tipo, como, por exemplo, o estudo da normativa ao respecto, por exemplo, a Lei 39/1981. Votamos tamén en falta un proceso máis aberto de diálogo e de consenso. Iniciativas deste carácter que afectan a símbolos compartidos por toda a cidadanía gañan forza e legitimidade cando son froito do acordo e da reflexión conxunta. Pensamos que sería positivo contar con máis voces, avaliar diferentes opcións e construir unhas propostas máis sólidas e compartidas. Ademais, tamén é importante ter en conta cuestións prácticas e de planificación como o mantemento, a integración urbanística, o impacto visual e mesmo o contexto institucional no que se inxire esta medida. Galicia ten unha identidade histórica, lingüística e cultural propia e os símbolos son unha ferramenta fundamental para dignificala e normalizala no espazo público. Dende este grupo, creemos que a presenza da bandeira galega promove o orgullo de pertenza e de cohesión social. Dende esta perspectiva, consideramos que unha decisión deste tipo, repito, require máis tempo, máis análise e máis planificación. E facémolo desde o respeto, desde a responsabilidade institucional e coa vontade de que no futuro se poida abordar esta cuestión dun xeito máis completo, dialogado e acorde coa relevancia do símbolo do que estamos a falar. E non porque cuestionemos o fondo da proposta, senón a forma. Creemos firmemente que a bandeira galega merece ser situada nos mellores espazos posibles, aqueles que realmente contribúan a poñer en valor o que simboliza. E para iso é necesario, creemos, evitar actuacións apresuradas e apostar por un enfoque máis reflexivo e consensuado. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, despois se facemos campañas con Galicia, Galicia, Galicia o galego como a ti. Esta é a realidade a doble cara do Partido Popular, que por unha parte nos ven a decir que está de acordo cos símbolos do noso país e por outra parte os nega. Porque, sinceramente, explíqueme vostede onde está a precipitación no feito de que o Concello de Ferrol conte cunha bandeira que é un símbolo recoñecido pola nosa normativa e a nosa legislación e que emana do Estatuto de Galiza que vostedes mesmos teñen avalado. Onde está a precipitación despois de máis de 40 anos? Non sei onde vostedes ven a precipitación. Tampouco entendo que vostedes vexan nesto un problema urbanístico cando nesta cidade se penduran bandeiras de balcóns, torres e almenas de todo tipo. Até coloristas e de outro tipo. E diante desto non ven vostedes ningún tipo de problema de carácter urbanístico. Non sei onde está a necesidade de avalar isto sobre a base dunha normativa cando creo
que a proposta que está a facer Vía Galega e que da cal nos facemos eco, está facendo referencia a un símbolo que, como dixen antes, está recollido no estatuto, no noso propio estatuto. Claro, si lle puxéramos unha estrela, claro, supoño que aí va de retro, pero o que estamos propoñéndolles que asuman aquelo sobre o cal vostedes supostamente se identifican. E ademais estamos localizando nun espazo no cal todos os anos van vostedes ali a facer unha ofrenda na cal levan unha bandeira con ese símbolo feito en flores. Eu sinceramente, eu creo que hai que ser un pouco menos hipócrita diante das posturas que se manteñen. E por último, remato, porque tampouco quero estender moito a miña intervención. Por último, que máis consenso pode haber que un pleno municipal avale a colocación dun símbolo que nos une a todos e a todas por unanimidade? Que máis consenso pode haber? O resto dos grupos políticos desta corporación avalan a proposta. Vostedes, supostamente, avalan a proposta. Co cal, non sei cal é o problema que teñen. E en calquera caso, preséntennos unha alternativa. Dígannos se a vostedes esta ubicación, esta localización non lles parece ben, xa que a proposta lles parece ben, onde a queren localizar. Dígannoslo, e é posible, e seguramente, probablemente, nos vai a parecer ben. Polo menos a nós, ao Bloque Nacionalista Galego. Pero, cando menos, fagannos unha proposta. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Eu quería facer unha pregunta, porque aquí se está falando desa lei, é unha lei de 1981, e o que di esa lei realmente, eu preguntaría yo directamente a voceira do Partido Popular. Quere vostede poñer unha bandeira española ao lado da bandeira galega? Ese é o problema. Porque a lei é o que nos está dicindo. Por outro lado, vostede está falando de aspectos clave, pero non dicales, está falando de diferentes opcións, tampouco dicales. Eu sumo máis verbas que dixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, e que non temos outras opcións. Vostedes non están dando outras opcións que nos poidamos valorar ou non valorar. E por último, fala de máis voces. Primeiramente, Vía Galega ten máis de 40 entidades. E número 2, é que estamos nun pleno. Non se nos pode esquecer que creo que somos a voz de toda a cidadanía. Enfoque máis reflexivo, bueno, pois reflexionar sobre o noso ou da nosa cultura, deste símbolo de unión que estamos falando. A verdade é que me parece hasta casi vergoñento que poñamos entredito que non é reflexivo o que estamos propoñendo e que non ten un enfoque a valorar, vamos. Moitas grazas. Señora Purriños. Señor Mato. Señora Pieltain. Grazas, señor alcalde. Señor Rivas, pídolle simplemente que escoite. Antes de falar xa dixemos que non cuestionamos o fondo da proposta, senón a forma. Temos tanto respeto pola nosa bandeira que creemos que merece un estudio da súa ubicación máis minucioso. E contestando a señora Purriños, simplemente quero añadir o que dixen agora o señor Rivas, que este tipo de iniciativas sempre as presentamos de maneira conxunta. Entón, queremos facer un estudio e presentala como debería presentarse, que é por todos os grupos. Grazas. Grazas, señor Rei. O estudio non sei a que o queren circunscribir, pero tamén lles digo unha cousa. O feito de que sexa blanca e que leve unha franca azul, eso non está a debate, Digo, porque se cada están confundindo de bandeira. Un estudo non nos presenta ningún tipo de alternativa. Temos a cidade plagada de símbolos de todo tipo. E para eso non se fai estudio de ningún tipo. E ao mesmo tempo nos din que están de acordo coa proposta. Pois sinceramente, eu, e se cadra, estou exagerando, pero me parece hipócrita. Sinceramente. Cando ademais
o resto de grupos políticos están de acordo e avalan a proposta, e ademais creo que todos e todas podemos estar de acordo en que, bueno, esta é unha ubicación que a nos pareceu, e a Vía Galega lle pareceu lóxica polas circunstancias que a preceden, pero que estamos abertos a outras alternativas, pero que a actitude que vostedes manteñen, eu creo que nega o fondo e a proposta que se está a facer, por moito que vostedes se excusen en argumentos que non teñen ningún tipo de justificación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Votamos a proposta. Votos a favor. En contra. A moción é rexeitada por 13 votos en contra e 11 a favor. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto número 13, moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común contra a privatización do Servizo de Guindastre Municipal. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, esta moción é necesario presentala, xa que levamos dende o ano 24, todo o ano 24, todo o ano 25, e todo o que levamos do ano 26 preguntando por esta cuestión nas diferentes comisións de urbanismo e mobilidade sen ningún tipo de resposta. Foi un man a man co noso antigo veciño, o señor Costolla, máis eu, para saber que é o que está a pasar co servizo de guindastre municipal. E o que está a pasar é ben claro que hai unha privatización encuberta, o único é que non a queren confesar. Xa rematou o Tetris. Bueno, o certo de verdade é que cando tivemos constancia de que polo Concello polo Goberno, se estaban a facer encargos a unha empresa privada para retirada de vehículos, enseguida quixemos saber a información. E a única resposta por parte da concelleira é que se está traballando para solucionar o problema, que está case solucionado, que así se deu traslado a recursos humanos, e así sucesivamente durante meses e meses sen achegarnos ningún tipo de documentación. Non hai ningún informe, mal a pedilo, do xefe da Policía Local que xustifique a utilización do servizo privado cando está o servizo directo municipal xa na plantilla, no cadro de persoal e os medios a disposición. Non hai ningún informe do Departamento de Mobilidade que xustifique esta actuación, nin hai ninguna factura, ninguna documentación foi trasladada á comisión informativa onde se deben informar dos asuntos que se requiren por parte da concelleira. Agora, coa entrada en vigor da nova RPT, xa estamos en feitos consumados. A antigua RPT tiña 6 postos de chofer e a día de hoxe, esa cara B da RPT, o reducen a 3, co cal o servizo inviable prestalo directamente polo Concello e ten que privatizarse sí ou sí, totalmente ou parcialmente. Entón, traemos esta moción para que vostede, primeiro, nos explique que é o que está a acontecer, que é todo o que aconteceu e por que aconteceu. Creo que as respostas as ten, non nos la quiso dar na comisión, esperemos que agora isto que é algo máis público e vai quedar reflectido con intervencións en 4K gravadas directamente polo flamante sistema, pois que vostede poda dar unha explicación que nos poidamos creer e que a ciudadanía poida saber. Porque se existe esa intención de privatizar, creo que é necesario que digan aquí se esa vai ser a dinámica que vai seguir o goberno. Nos, dende logo, estamos radicalmente en contra de que un servizo que é viable, que é un servizo que é eficiente, un servizo que veu funcionando durante anos, que non se limita a retirar coches dos vados, senón que protexe a mobilidade das persoas, retirando os dos pasos de peóns, as persoas máis vulnerables que teñen dificultade de mobilidade, pero que tamén transporta vallas para diferentes eventos e ten outras moitas funcións. A día de hoxe está completamente desmantelado e que a empresa privada ademais non pode dar moitos servizos, por exemplo, a retirada de vehículos eléctricos non o pode facer nin o guindastre municipal por non ter persoal, nin a empresa privada por non dispoñer de medios para facelo. Entón, o contido desta moción é ben claro. Primeiro, que nos dean traslado dos informes xurídicos que avalen este desmantelamento dun servizo público, cando o pode prestar perfectamente o Concello directamente, que se cubran inmediatamente as vacantes que existen. A día de hoxe, coa nova RPT, como digo, quedan únicamente 3 chóferes, pero cubertos de forma efectiva. A día de hoxe, que eu teña constancia, só hai un posto.
xa me dirá como se fai ese servizo, e que se modifique puntualmente a relación de postos de traballo para volver a recuperar os 6 postos de traballo para o guindastre municipal de chofer que permitan a viabilidade do servizo e evadir a privatización que teñen prevista. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Polo BNG ten a palabra o señor Montero. Grazas, señor Díaz. É preocupante que o partido que sustenta o Partido Popular que sustenta a Xunta de Galicia sexa o partido que negue a bandeira galega, non? Tamén é preocupante que o goberno non se atreva a ter un debate público para xustificar as súas actuacións e recorra sempre ás mentiras e ás medias verdades. Iso só fai que non ten argumentos e traballa para outros intereses que non son precisamente os da veciñanza. Queremos deixar claro que dende o BNG apoiamos totalmente que o servicio de guindastre se siga a dar por traballadores municipais e non por empresas privadas. Entendemos que debemos de ter claro que pagar reiteradas facturas por un servicio sen contrato é cando menos irregular, polo que ten que ter como mínimo un informe xurídico, xustificativo da área e un informe de fiscalización de intervención, cos reparos que teña que ter, que logo o goberno opaco do Partido Popular aprobará nunha xunta de goberno pretendendo que o pleno municipal nin se decate. É unha vergoña que teña que vir este pleno unha petición de información pedindo diferentes informes, facturas e número de servizos, que, como di o propoñente na moción, levan pedindo reiteradamente en comisión. O único que fai este goberno é tratar de impedir un dereito básico dos grupos municipais, como é a fiscalización da xestión do goberno. Neste caso, dunha mala xestión, por suposto. Ocultar e mentir é a especialidade do goberno de Rei Varela. Viñeron contarnos que ian a regular a petición de información dos concelleiros e concelleiras para axudarnos. Hai que ter cara. Iso xa leva ano regulado, cando o que querían facer é poñer todas as trabas posibles, bordeando a lei, para non dar copias dos expedientes aos grupos da oposición. O goberno do PP sigue sin cumprir a lei, denegando sistemáticamente copias de expedientes sin xustificar e sen motivar. Nada máis e grazas. Moitas gracias, señor Montero. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Costolla. Sí. Bueno, boas noites a todos e todas. Eu vou facer un pequeno relato porque pareceme importante que quede na acta, porque este, igual que outros temas, é un tema recurrente que se ven solicitando información nas comisións e de ninguna maneira e ningún día se facilita ningún tipo de documentación. Non só a problemática de si se privatiza ou non se privatiza, obviamente somos defensores do público, estamos contra calqueira tipo de privatización, pero é que neste caso é o de menos. O máis importante é a falta absoluta de xestión que se está tendo neste tema. Porque ahora, vou co relato. O 6 de novembro do 24, cando se preguntou acerca destes servicios que se estaban facendo, dixo a señora Peltain que cando facía falta se tiraba da grúa debido á falta de persoal, e a señora Sanjurjo dixo tamén que tomaron posesión 5 chofer mecánicos e temos que ver as medidas a tomar para cubrir as baixas. Ben, isto foi hai 17 meses, pero co 20 de novembro do 24 se volveu a preguntar sobre o servicio de guindastre se había algún tipo de contrato e a resposta foi o silencio. O 27 de novembro do 24 tamén se preguntou que se pediu, porque está pendente esa documentación do guindastre, a resposta foi, hai 16 meses, que eran actuacións, novamente, que eran actuacións puntuais e que agora xa non se está a facer. Hai 16 meses, O 11 de decembro do 24 tamén se reiterou outra vez a solicitude de información con respecto a este servicio e a resposta foi, novamente, o silencio. O 18 de decembro do 24 tamén se solicitou información respecto ao guindastre e a resposta foi o silencio. O 8 de xaneiro do 25 tamén se solicitou esta información, desta vez si se contestou por parte da señora Peltain que seguimos sin grúa, utilizanse os servicios da empresa en momentos puntuais, hai 14 meses. O 15 de xaneiro do 25 se volveu a preguntar acerca deste asunto e a señora Peltain contestou que cando teña datos xa volos paso.
O 22 de xaneiro do 25 volveuse a preguntar e a resposta neste caso foi o silencio. O 5 de febreiro do 25 se volveu a solicitar información. A resposta da señora Pieltain foi: está pendente a emisión do informe. Hai 14 meses. O 12 de febreiro do 25 volvouse a preguntar e a resposta da señora Pieltain foi: seguimos igual. O 19 de febreiro do 25 volveuse a preguntar, estou dicindo cando se volveu a preguntar, estou dicindo que se preguntou en comisións. A resposta foi o silencio. O 5 de marzo do 25 se volveu a preguntar acerca deste tema. A señora Pieltain contestou que esa información que estaba solicitada. Hai 13 meses. O 12 de marzo do 25 se volveu a reiterar esta solicitude de información e a resposta foi o silencio. O 26 de marzo do 25 se volveu a reiterar esta solicitude de información e a resposta foi o silencio. O 9 de abril do 25 volveuse a preguntar con respecto a esta situación e, asimismo, tampouco se deu resposta. O 18 de xuño do 25 tamén se fixo constancia que xa se levaba moito tempo preguntando acerca deste asunto, pero, aínda así, a resposta foi o silencio. O 2 de xullo do 25 tamén se preguntou acerca deste asunto e a contestación da señora Pieltain foi que había moitas intervencións e xa se verá cando se pode dar a información, hai 9 meses. O 23 de xullo do 25 reiterouse a solicitude como resposta ao silencio, o igual co 20 de agosto do 25 e o igual co 17 de setembro do 25, o igual que o 22 de outubro do 25 e despois xa non teño constancia de máis porque ainda que nos teño apuntados hai 4 meses que non están subidas as actas á web municipal e as actas de urbanismo e por iso non poido mostrar o documento que acredita todo o que estou dicindo. Xa para rematar, perdón, decir que, pois mira, levamos preguntando en 21 comisións. En 21 comisións. Levamos 17 meses cunha actuación puntual. Falou antes a señora Sanjurjo de Goberno de Transparencia, que decía que isto non era un chiringuito. Levamos sin contrato, levamos pagando máis de 60.000 euros, levamos pagando máis de 20 facturas, levamos pagados máis de 300 servicios a unha empresa de Narón sin ningún tipo de respaldo legal. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Costolla. Polo grupo do Goberno ten a palabra a súa portavoz, a señora Pieltain. Moitas grazas, señor Tenente de Alcalde. Pois esta moción que trae hoxe Ferrol en Común parte dunha lectura e interpretación interesada, parcial, técnicamente bastante cuestionable e pouco rigurosa da relación de postos de traballo da Nova. Dende o punto de vista técnico, a Nova RPT responde a criterios de eficiencia organizativa, optimización de recursos e adaptación ás necesidades. A reducción ou reordenación de determinados postos non ten por que implicar a eliminación de ningún servizo, senón unha modernización da súa estrutura, acorde co funcionamento actual da Administración. A prestación do servicio pode realizarse mediante distintas fórmulas organizativas, todas elas legais e avaladas polos mecanismos de control administrativo. En o plano económico, a proposta que se formula nesta moción, incrementar o número de efectivos sen un análise previa de custo-eficiencia, supón un exercicio de irresponsabilidade, ao ignorar o impacto económico que tería sobre as arcas municipais. Preténdese incrementar ou blindar estructuras de persoal sen ningún tipo de análise rigurosa dos custos, sen ningún tipo de memoria económica e sen avaliar outras alternativas máis eficientes. Isto supón ignorar principios básicos como a estabilidade orzamentaria. A Nova RPT non responde a caprichos ni a intereses ocultos, senón a unha análise organizativa necesaria para garantir a viabilidade e a calidade dos servicios públicos a medio e a longo plazo. A utilización de medios externos, cando resulta necesario, é unha práctica habitual e perfectamente legal na administración pública, orientada precisamente a garantir a continuidade do servicio.
Nesta moción fálase de planificación encuberta, intencionada, de destrucción de servicios públicos. Sen contarse ningún pelo, sen achegar datos verificables, mesturando cuestións distintas como cultura, turismo, construindo un argumentario máis propio dun debate partidista que dun análisis seria da xestión municipal. Pola contra, o que se observa é unha interpretación sesgada de decisións organizativas que responden, como xa dixen, a criterios técnicos e non ideolóxicos. E falando de ideoloxía, resulta evidente o uso meramente político desta moción, que emprega un ton alarmista e acusacións xenéricas sen fundamento co único obxectivo de xerar confrontación e desgaste. En definitiva, esta moción non busca mellorar o servicio nin achega ningún tipo de solución viable, senón instalar un discurso simplista e afastado da realidade. Non busca nin ofrecer solucións, senón que trata de facer oposición a través do ruído, utilizando un argumentario feble, cando non directamente absurdo, que non resiste o máis mínimo contraste técnico. Fronte a isto, este goberno aposta por unha xestión responsable, baseada en criterios técnicos, na eficiencia dos recursos públicos e no cumprimento da legalidade vixente. Esta moción carece de base técnica, ignora a realidade económica e responde a un claro interese político de confrontación máis que de construcción. Grazas. Moitas gracias, señora Piltán. Polo grupo propoñente ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, novo capítulo de Marrones Piltán, que non sabemos por onde sair. Empezamos a poñer calificativos en ton ni son. Isto, evidentemente, é simplista. Había 6 choferes na RPT, agora hai 3. Queremos que volva a haber 6 para non privatizar o servizo. Así de simple. Non hai ningún interés político partidista. Queremos que o guindastre municipal siga sendo público. Vostede di que cos medios que hai se vai buscar eficiencia. Xa me dirá vostede que eficiencia se vai buscar con 3 choferes. Quen vai conducir? O coordinador municipal, o alcalde, o teniente de alcalde. Sen medios persoais non hai forma de levar adiante o guindastre municipal. Basea a eficiencia na contratación de medios externos. Bueno, unha alternativa, é a súa alternativa política, a súa ideoloxía, pero terá que ter un contrato para facelo, non vai socorda a facer pedidos e ignorar a petición de información da oposición. Di que non temos datos, claro que non temos datos, porque vostedes non nos dá ningún dato dende o ano 24. Estamos falando de 2 anos preguntando por unha cuestión da que vostede non dá ningún dato. Eu si atopei as últimas actas, non vou facer un relato aquí como o señor Costolla, deixo yo para a segunda parte a él, pero vou facer unha mención ao que dixo nas últimas 2 comisións de forma literal, nas últimas que temos constancia. Na comisión do día 14 de febreiro do 26 se pregunta pola planificación do guindastre municipal, xa que na RPT están previstos únicamente 3 postos de conductor, e vostede literalmente o presta unha empresa, a señora Piltán descoñece de momento o que se vai facer. E cando saiba, xa o dirá. Son as súas palabras, literais. Non me estou inventando nada, está na acta. E na última de todos, que de 11 de febreiro do 26, pregunto ao señor Suárez polo que son eu, polo guindastre municipal, cos 3 choferes da RPT, expoñendo que co actual cadro de persoal é imposible. Pois a señora Piltán exponse que carece de datos, a concelleira da área carece de datos. Preguntará, non sabemos a quen, se a alguén polas alturas, e que en calquera caso di que é un tema que quedará arranxado este ano. Bueno, esas son as súas respostas na comisión, que se reiteran unha e outra vez dende o ano 24, e xa digo, para rematar, isto non é unha cuestión política partidista de desgaste, non sei onde sacou esas expresións tan rimbombantes, pero non é eso. Isto é protexer un servizo público que funcionaba correctamente e que non é un custo económico, non fai falta avaliar nada. Igual que non fixo falta avaliar nada para nomear un asesor de deportes, un asesor de servizos, un coordinador xeral, pois para isto mesmo. É recuperar a RPT anterior, pasar de 3 a 6 traballadores. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Gracias, señor alcalde. Señora Piltán, é unha vergoña que non dé un triste argumento. Non levo a conta como se expuxo aquí, pero aquí o que queda claro que son 21 mentiras, 21 intentos de ocultación da documentación, e ainda queda claro que ainda faltan algúns máis, non? O que preguntamos é se van enseñar a documentación. Iso é o que nos deberá de explicar por que non enseña a documentación. Lle están pedindo a documentación, enseña a documentación. Vai enseñala. Iso é o que ten que contestar, non contarnos milongas, non?
ou van a seguir incumprindo a lei privando os grupos de unha información a que teñen dereito? Eso é que nos debe de explicar. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Costolla. Bueno, simplemente recordar os servicios, xa comentou antes o señor Suárez tamén, que se fan co guindastre, como é a retirada de vehículos que interrompen a circulación, os vados, o reparto de vallas para reservas de espacios, moi importante, que pagan os veciños unha reserva de espacio, a teñen pagada e despois non se lle pode reservar porque non hai quen leve as vallas, eso xa ten pasado. Retirada de vehículos cando hai eventos, e aquí quero recalcar que vamos a empezar ahora a Semana Santa, vai haber seguro vehículos que retirar das rúas porque hai eventos que circulan por esas rúas e non nos vai a pasar como xa ten acontecido mesmo o ano pasado de que hai algún vehículo na rúa e vemos algunha procesión que ten que facer eses para sortear o vehículo porque non había un servicio de guindastre para retirarlo. Polo tanto, é un tema bastante serio. Rogo, por favor, que o tomen en serio e que non fagan falta preguntar en 21 comisións, o mismo tema, e traelo a un pleno para que se nos dé unha resposta porque se solucione este asunto. Un asunto que, ademais, o que está é causando un grave perxuicio á veciñanza e os mismos traballadores, funcionarios, se yo teñen dito literalmente, estáse a prestar un servicio lamentable. Textualmente, e vostedes o saben ben, que se lle ten notificado nese sentido. Por lo tanto, eu, pola miña parte, nada máis, agardo que por parte do señor alcalde se tomen as medidas que teña que tomar, a que queira tomar, xa decimos que nos estamos absolutamente en contra da privatización, pero que tome algunha medida. Levamos cerca de 20 meses con esta problemática, non se soluciona, cada vez está peor, cada vez nos costa máis cartos e que nos están sufrindo son os nosos veciños. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Suárez, naquela comisión lle dixen que tería que preguntar a Recursos Humanos, non constará na acta, culpa miña por non habelo mirado, pero crin que estaba escoitándome cando falaba. Tiveron no seu momento a oportunidade de facer alegacións á RPT en tempo e forma e deciden poñela en dúbida agora. Creo que se lles pasou o arroz. O que lle dixen, a súa moción consiste en pouco máis dunha carilla de desvaríos, delirios conspiranoicos e mezcla de temas, mezclando guindastre con cultura, pasando tamén por turismo. Baleira, é unha moción baleira. Señor Montero, entendo que apoie aos seus compañeiros porque todo o que sexa atacar ao PP, válelle. E señor Costolla, entendo tamén o seu apoio a unha moción tan vacía e falta de criterios, porque de algo tense que falar que os distancie un pouquiño de todos os escándalos políticos do seu partido. Grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Turno de peche, señor Suárez. A ver, creo, señora Pieltain, que culpabilizar a todo o mundo da súa xestión non está moi ben, que digamos, por dicirlo suavemente. Aquí estamos conformes, que lle dou as grazas por o apoio ao Partido Socialista, ao Bloque Nacionalista Galego, pero esta é unha cuestión que foi trasladada tamén por as organizacións sindicais na mesa de negociación. Tamén puxeron alarma sobre este tema, non hai resposta. É dicir, non é unha cuestión política, como evidentemente se ve, tamén unha cuestión laboral e unha cuestión de servizo público. E, xa que a moción di tantas tonterías, porque aquí é fácil así botar a lingua a pacer, vou ler os puntos da moción expresamente. Dar traslado dos informes xurídicos ou dar de seguridade que avalen a contratación de empresas privadas para a prestación do servizo público de guindastre municipal, do global de facturas emitidas e número de servizos prestados e deixados de prestar, por non dispor dos medios adecuados. Creo que eso non é disparar os paxaros contra as escopetas, algo bastante cabal. Cubrir de forma inmediata todas as vacantes existentes no servizo de guindastre municipal. Desenvolver unha modificación da RPT que recupere os postos de traballo destruídos no novo documento, incrementando o cadro de persoal ata 6 xóferes para o guindastre municipal. Creo que aí
Non hai ningunha cuestión política de tratar de desgastar ou das cousas que vostede dixo aquí que son tan absurdas que nin as recordo. E todo iso foi un circunloquio que fixo vostede para evitar datos concretos. Non deu ningún só dato, nin do que quere facer, nin do que fixo, nin da situación actual, pasada ou futura do guindastre municipal. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor. En contra. A moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto 14, moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a implantación de áreas de compostaxe en toda a cidade. Riños. Pois moitas grazas de novo. Pois bueno, moi rápido. Esta moción non parte dunha teoría nin de un experimento, senón dunha realidade que xa está a funcionar na nosa cidade. Falamos dese proxecto de compostaxe que se puxo en marcha compostaxe comunitaria, que se puxo en marcha no barrio de Canido. Un exemplo claro de que é posible facer as cousas de outro xeito, con máis eficiencia, máis sustentabilidade, máis comunidade e fomentando a economía circular. Non estamos a falar só de medio ambiente, tamén estamos a falar de sentido común, porque mentre seguimos a depender dun modelo baseado na recollida masiva e no traslado a Sogama, estamos a renunciar e reducir residuos na súa orixe e a converter un problema nun recurso. E os datos son claros. Poderíamos reducir ata o 40% dos residuos que hoxe estamos a pagar por tratar. A isto súmase tamén unha realidade incuestionable, que non estamos a cumplir cos obxectivos europeos de reciclaxe. E non os imos cumplir mantendo un modelo propio do século pasado, baseado na queima e no vertido. Non o dicimos nós, dino as directivas europeas, as entidades ecoloxistas e, sobre todo, as experiencias que xa funcionaran e funcionan noutras cidades. Pero que, ademais, esta proposta é económicamente responsable, como ben explicamos, cun investimento asumible, alrededor dun 1,5 millón de euros, poderíamos acadar un aforro anual de 400.000 euros. É dicir, falamos dun modelo que se paga a si mesmo, que reduce custos e que mellora o servizo. E hai algo máis importante aínda. A compostaxe comunitaria non é unha ferramenta ambiental, tamén é unha ferramenta social. Xera comunidade, implicación veciñal, corresponsabilidade. Fronte a un modelo pasivo, no que a cidadanía simplemente deposita o lixo, propoñemos un modelo activo, no que as persoas participan e forman parte desta solución. Por isto propoñemos avanzar cara a unha rede de áreas de compostaxe en toda a cidade, acompañada tamén dunha normativa clara, de incentivos como pago por xeración e de bonificacións fiscais, para que faga ben as cousas. E tamén de campañas de sensibilización, porque isto vai de cambiar hábitos, pero tamén de ofrecer outras alternativas reais. E en Canido temos un exemplo ben claro. Moitas grazas. Moitas grazas. Señora López. Moitísimas grazas, señor alcalde. Moi boa noite a todos e todas. Boa noite especialmente tamén os que nos venden da casa e os que están aquí coa súa presencia e nos acompañan. Pois o lixo, os residuos que se xeneran nunha cidade ou en calquer núcleo urbano levan consigo un modelo. O da cidade de Ferrol, como xa se di nesta emoción, e xa tamén indicou a voceira de Ferrol en Común, está obsoleto. Pero o que máis grave é que o novo contrato vai seguir nesta mesma senda, sen dotar dunha mellora no que respeita non só ao ecoloxismo, senón tamén a outros apartados prácticos e tamén por criterios económicos para reducir costes. Case o 40% dos residuos domésticos son materia orgánica e estes residuos, se non van ao vertedoiro, evitaríanse así as emisións de gas metano, un gas moito máis contaminante que o CO2. Ademais disto, a compostaxe xera abono útil para a propia cidade. En vez de pagar por eliminar lixo, créase un recurso útil tal e como se está facendo en Canido. Se hai menos residuos, hai menos custes de tratamento, teríamos menos dependencia de Sogama e cabería a posibilidade de cumprir normativas ambientais sen sancións. Pero o que queda claro é que a compostaxe non é só ecoloxía, é unha boa xestión pública. Iso que din vostedes facer, pero que despois pódese palpar que non fan boa xestión pública, senón boa xestión para as empresas privadas como Sogama.
Pero isto non se debería facer só, senón que debería ir a par acompañada dunha concienciación á cidadanía, de campañas para a cidadanía, porque tamén para aquelas tamén de que dispoñan dun horto ou dunha casa unifamiliar que se lle poda dotar dun contentor de compostaxe e que esa familia ou esa persoa pode utilizala para a súa propia compostaxe na súa horta ou xardín. Os contentores marróns que se puxeron a modo piloto nun dos barrios creo que non son moitos os que utilizan, porque disto pode verse que pois a maioría deles pois non están próximas, pero ademais eu creo que é positiva esta compostaxe, pero realmente non sei a onde van eses residuos orgánicos. E se van queimar, como intuo, pois non sei para que separar e que beneficio hai. De todos os xeitos, vese que a campaña ten que facerse reiteradamente, xa que, pois, primeiro para saber uns datos, saber que se pode mellorar, que se fai con eses residuos, pero que creo que non se está facendo, xa que non hai unha información continua nin se traslada á cidadanía. E iso é porque cada día ou cada semana atópome que neses contentores hai bolsas que non son nin compostables, hai botellas e lixo de outro que deberían estar noutro contentor. En resumo, imos apoiar esta moción, pero solicitaría que se inclúa no punto 5 esa campaña de entrega de contentores de compostaxe en vivendas unifamiliares. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señora Lamas. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois antes de nada, adiantar, por suposto, o noso voto favorable a esta proposta que fai Ferrol en Común, que é un exemplo claro do que é unha política proactiva que o goberno local, pois, por desgracia, desbota con nos cada día. O señor Tomé o sabe, pois a verdade que é un concelleiro que é educado, nos respeta, e a verdade que nese voto no que temos habitualmente nas comisións da pea que, polo menos pola parte do Partido Socialista, así como do resto dos grupos, se fagan propostas activas como esta que podería haberse tido en conta tamén de cara á licitación do novo contrato. A verdade é que non pode dicir o concelleiro que isto non sea habitual e que tanto o noso grupo como o resto lle fagamos propostas que poderían ser tidas en conta. Desgraciadamente, o que é habitual é que estas propostas nunca sexan atendidas. Eu creo que levo, non sei se teño o relatorio como o meu compañeiro Germán, pero preguntei en innumerables ocasións polos cumprimentos dos compromisos do Pacto de Alcaldes, que tamén ten cuestións moi importantes relativas ao medio ambiente, tamén polas campañas de concienciación que durante todo este mandato nos están facendo. Non se repartiron ningún composteiro en vivendas unifamiliares como propoñía a voceira do Bloque Nacionalista Galego. Vostede recordará, señor Tomé, que no pasado mandato si se fixeran campañas de reparto de composteiros para vivendas individuais. Así como non hai campañas dedicadas aos cativos, recordará vostede os perrecicladores, é dicir, había unha serie de campañas neste concello dedicadas precisamente a eso, a reducción en orixe dos residuos. Non sei se es que vostedes non creen nisto ou simplemente co deixan todo a licitación do novo contrato, que reiterativamente responde vostede cando se lle preguntan sobre estas cuestións. Todo o que teña que ver con os servicios de recoller residuos e limpeza viaria. O único que teñen é ese plan piloto que quero recordarlle, xa estaba redactado, e xa estaba prevista a súa implantación. E tiña un carácter temporal, señor Tomé, porque eso estaba previsto para que se tivera durante un ano. Por qué? Porque cando vostede chegou, cando chegaron vostedes ao goberno, existía un expediente de contratación para a licitación do contrato de basuras e limpeza viaria, vostede o sabe, señor Tomé. Estaba xa revisado, e vostedes durante un ano o tiveron nun caixón. Porque hasta, creo que en maio do 2024, non se redacta ese contrato menor para a redacción dos novos probos, polo que pon no prego tamén para a valoración dos mesmos. Entón, claro, logo lle vou pedir tamén un favor, señor Tomé. Lle vou pedir que vostede, supoño que vostede o que lle está transmitindo a súa compañeira de Facenda datos erróneos,
fale con ela e recoñeza a verdade sobre a licitación dos contratos que vostede ten, que vostede ha actualizado. Porque ese listado que vostedes pleno tras pleno se jactan de dicir que prácticamente han renovado todos os contratos da nosa cidade non son certos. Están mentindo reiterativamente. No último pleno, chegouse a afirmar neste pleno que menos mal que vostede licitara o contrato de parques infantís que estaba sen contrato. Eso non é certo, sabe vostede, señor Tomé. O único contrato que pode dicir vostede a Gala e ter a Gala que regularizou foi de Zas Verdes. Un contrato que vostedes votaron en contra cando estaban na oposición con total legitimidade. Pero é a realidade. Vostede sigue sin contrato de suministro de enerxía. Vostede sigue sin o contrato para a xestión das bicicletas. Vostede sigue sin contrato para a xestión da unha ecoloxía urbana. Vostede sigue sin xestión dos residuos procedentes de vertederos incontrolados. Sabe o contrato que sí que estaba en vigor ademais e sí que se quedaron vostedes sin contrato? O de baches. E por iso, outro día saían unha foto que sacaron moito por aí dicindo que agora que empezara o bo tempo iban a tapalos. Non. O que pasa é que agora sí que teñen contrato e levaban meses sin el. E cando vostedes chegaron tiñan un contrato en vigor. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Ten a palabra agora o concelleiro de Servizos. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Me parece que o tema este do compostaxe xa se tocou en algunha comisión, algunhas preguntas que se fixeron. Dice a moción que Ferrol ten un modelo que é o modelo de Canido dos hortos urbanos, pero tamén hai, como dixo aquí a concelleira do PSOE, na zona urbana, o sea, na zona rural, xa había composteiros xa desde o ano 2000 e despois ela tamén levou, parece que foron 50 para a zona rural. É certo que a directiva europea marca unha lei de residuos que exixe a retirada, a separación do bioresiduos. Hai que lograr un 55%, pero non impón un compostaxe comunitario vía preferente. Permite tamén outras combinacións de sistema, como son o contenedor marrón, que vai no contrato do lixo novo. Os programas de compostaxe en Galicia están a funcionar mellor en vivendas unifamiliares con terreo, compostaxe doméstico, o que permite cerrar o ciclo no propio lugar. Manter e mellorar o sistema de recollida e separada contenedor marrón como columna vertebral para garantir volúmenes suficientes non é xusto. Potenciar o compostaxe comunitario solo donde sea viable. Estamos a falar que ven no pliego en zonas do rural que teñan leiras e que teñan xardíns ou casas unifamiliares, eso xa ven contemplado no pliego do lixo. Xa está contemplado o novo contrato de recollida de basuras en cantidades importantes para composteiros para viviendas. Hai un apartado de 500 compactadores, o sea, composteiros para levar para o rural. O que estamos a falar aquí referente a Sogama, o 97% dos concellos de Galicia están en Sogama. En Sogama se entrou no ano 2000 cando estaba gobernando o Bloque Nacionalista Galego, por si non o saben. Sogama xa trata materia orgánica procedente de contenedores do marrón e o convirte tamén en compost. E para iso xa dispón de 4 plantas de compostaxe en Cerceda, en Cervo, en Vilanova da Arosa e en Verín. Por isto, nosotros non vamos a apoiar esta moción. Grazas. Segundo turno, señora Purriños. Moitas grazas. Bueno, primeiramente, deste prego no que falamos, aínda que, bueno, temos aquí a experta en pregos que é a miña compañeira Ana, primeiramente fala por 10 anos ese prego, é dicir, que pon a vista no futuro, non podemos pensar solamente a un ano ou dous cara a vista. Se temos que poñela vista nese futuro, este prego no punto 9.3.5 fala de fracción de bioresiduo que ten que ver co contenedor marrón, donde as cifras dos contenedores marrón son moito menores que o resto. Un exemplo, o papel e cartón 400 unidades, o vidro 400 unidades, envases 500 unidades. E sabe cantas pon para orgánico? 300.
É dicir, eu preguntaría aquí neste pleno, entende vostede que temos máis residuos, que xenera máis residuo orgánico que o vidrio ou o papel? Ou non? Porque eu creo que sí. E o propio prego tamén fala de que a acción máis axeitada deste criterio de asistencia técnica que o que acaba de ler vostede no rural sería compostaxe, incluindo 500 compostadores domésticos, non? Que un pouco levada a línea. Eu non estou falando de que eso non se faiga. É evidente que o rural necesita ese tipo de composteiros. De todas maneiras, tamén teño que dicir que é un número moi escaso para toda a poboación que ten esta cidade no rural, partindo desa base. Pero esta moción está falando do compostaxe comunitario. Nós non estamos dicindo que isto non teña que ver no rural. O rural xa está contemplado. Quero dicir que non é unha idea improvisada que traemos hoxe, que non é unha idea pouco realista, que é un modelo que xa está funcionando en diferentes concellos galegos, en diferentes cidades europeas. Non creo que Ferrol sexa algo tan discriminatorio e teña características tan diversas como para que non se poida levar a cabo, se temos o exemplo ademais nun barrio da cidade. E despois, eu creo que simplemente é unha cuestión de vontade. Se quere potenciar o contedor marrón, como vostede di, con estas 300 unidades non se pode potenciar. E despois, simplemente que a compostaxe comunitario é a visión de futuro. Está moi ben levar os contenedores marrón, pero é insuficiente se queremos seguir para cumplir esas leis. Se quere pode botar un ollo a Lei 1/1995 de Protección Ambiental de Galiza, a 6/2021 de Residuos e Solos Contaminados e incluso a 7/2022 que fala dunha economía circular. En todas elas fala de avance, de futuro e que vai a ser un requisito. Non hoxe, vai a ser. Estamos falando dun prego a 10 anos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora. Moitas grazas. Bueno, señor Tomé, indicarlle que o contrato de lixo que vostede di con Sogama xa estaba listo co goberno anterior, que resulta que era do Partido Popular. E dende aquela non hai contrato. E que, ademais, o contrato que se firmou co Sogama non era un contrato do BNG, era un contrato do Partido Popular. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Lamas. Moitas grazas. A intervención que fai o concelleiro de Medio Ambiente da nosa cidade pois é un resumo perfecto do que han sido estes xa case 3 anos de goberno. Non lo interese por unha economía circular, criterios medioambientais propios dos anos 80, porque, por se por vostedes fora, chegaríamos aquí ao pleno en coche, se fora por vostedes, e, ningunha soa campaña de concienciación, absolutamente nada. E, sobre todo, o máis grave, que un nulo interese por ningunha aportación que lle fagan os grupos da oposición. Señor Tomé, eu lle invito unha vez máis a que vostede simplemente lexa con calma esta moción. Hoxe votarán en contra, non me cabe ninguna dúbida, como de todo o que propoñemos dende este lado das bancadas, pero léao con calma. Analíceo e plantexe vostede que non pode pasarse durante todo un mandato hipotecando todo ao novo contrato. Porque isto é o que leva pasando dende que chegou vostede. Cando chega o novo contrato? Pero sabe que pasa, señor Tomé? Mentras chega o novo contrato, a vida sigue. E vostede fala de composteiros no rural e non repartir ningún só composteiro no rural, cando é tan sinxelo como facer un prego e cun contrato menor comprar uns cantos. Se de verdade vostede tiña esa vontade. Ou facer unha contratación para facer unha política medioambiental, algo de educación, algo cos colexios. Non fixeron vostedes absolutamente nada, nin sequera dan conta do pacto de alcaldes. É dicir, o medio ambiente é un tema que a vostede non lles interesa. E de novo, outra vez, o novo contrato. Pois xa que tenga tantas ganas de falar do novo contrato, voulle recordar unha cosa. Señor Tomé, vostede todavía non ten un novo contrato de recollida de residuos e limpeza viaria. Sinto sacalos da súa ensonación. O único gran contrato que vostede regulou, e insisto, é o de Parques e Xardíns. A miña enhoraboa. Porque eu non pude sacar unha serie de contratos, vostedes me bloqueaban reiterativamente. Pero, lle reitero, por favor, atenda vostede a pequenas aportacións que se fan, porque quizás, en tanto en cuanto non chega a nova xudicataria, igual, nesta cidade, poden pasar algunhas cousas. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Concelleiro de Servizos. Eu me remito ao pliego como está. Non está cerrado o compostaxe
domiciliado, comunitario, ten que estar organizado. Canido teñen os hortos hortelanos que aproveitan os residuos e os levan para ali. Señora Lamas, dicía usted que non os invitamos a facer aportacións, pero se acaba de decir que deixar o pliego listo usted. Se deixou o pliego listo, que aportacións iban a facer xa? O que había que facer era sacar o contrato, como fixemos nosotros, co de Xardís. Señora López, lle vou a decir que revise o pleno de diciembre do ano 2000 e se entera de quen entrou en Sogama. Moitas grazas. Pois ahora sí, señora López, brevemente para pechar. Moitas grazas. Bueno, primeiramente quero dar as grazas ás miñas compañeiras por apoiar esta moción. Voume quedar coas palabras do señor Tomé de que está aberto a unha valoración, pero bueno, a realidade é que o que sí que lle quero dicir, señor Tomé, é que, por exemplo, en marzo de 2022 a Xunta impulsa unha normativa específica para regular e ofrecer as máximas garantías ao compostaxe comunitario. Non é unha locura da xente de Canido, nin é unha locura o que Ferrol en Común está traendo xo aquí. Quero dicir, e non é unha locura o que estamos dicindo sobre ese prego, porque realmente ese prego non contempla a realidade que ten esta cidade. Esta cidade, a realidade que ten é que vai 3 anos de mandato, como ben acaba de comentar a miña compañeira, e non houbo accións medioambientais. Esta é unha posibilidade con este prego novo de poder facer as cousas mellor, e vostede e este goberno non quere. Esa é a realidade. Bueno, non llevo ni a ler a nota. Vou dicir que, en definitiva, creo que temos que decidir o modelo de cidade que queremos. Esta era unha oportunidade, non a acolleu, seguiremos encorados no pasado. É unha pena que non se aposte pola sustentabilidade nin a responsabilidade colectiva como é un modelo de compostaxe comunitario. A maiores de todo as cousas positivas que trae. Moitas grazas. Moitas grazas. Pois votamos xa a moción. Votos a favor. En contra. A moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 15. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego en relación á condena a agresión militar contra Irán e en defensa da paz e do dereito internacional. Señor Rivas, ten vostede a palabra. Grazas, señor Rei. Miren, esta moción o que intenta ser sincrética, concreta e cando menos sinxela. Porque eu, sinceramente, non sei vostedes, pero eu cada vez sinto un desasosego crecente producto da situación que levábamos vivindo a nivel internacional durante os últimos anos. Un desasosego que, no fondo, non deixa de ser unha nimiedade si penso nas consecuencias que está a ter para un número cada vez maior de persoas no contexto do mundo e en determinadas zonas do mundo e que están pagando as barbaridades que se están a facer coa súa propia vida. E nese contexto eu creo que o mínimo que podo facer é condenar este disparate, esta situación actual e reclamar que cese dunha vez unha actitude que creo que, ademais de inhumana, debería ser intolerable por calquera de nós. Unha situación derivada da vontade imperial dun goberno dos Estados Unidos que, como ben dixo o portavoz do Ministerio de Defensa chino, ao longo da súa historia únicamente viviu 16 anos de paz e que cualificou como un Estado adicto á guerra e que está a provocar que no contexto mundial se xenere unha situación de inestabilidade, de descontrol económico e que o único que ten como motivación, ademais das
das derivas psicolóxicas do señor presidente dos Estados Unidos, intereses de carácter xeopolíticos e intereses de carácter económico. As consecuencias para nós creo que van a ser devastadoras, tanto desde o punto de vista económico como desde o punto de vista político, e creo que é inaceptable que podamos aceptar que a forza, o emprego da forza, poida ser un instrumento con intencionalidades de carácter político. Creo que o mínimo, como decía antes, o mínimo que podemos facer é denunciar que este tipo de actitudes son intolerables, que a política, si para algo sirve, para resolver mediante o diálogo e o debate as diversas opinións que podamos ter. Creo que independentemente da opinión que podamos ter cada un de nós do réxime iraní, Irán non é o responsable desta guerra, e creo que o mínimo é que condenemos este tipo de actitudes e que deixemos de apoiar ou desenvolver unha escalada belicista pensando que a solución ás guerras consiste en gastar cada vez máis diñeiro en investimentos militares. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Polo grupo de Ferrol en Común, o señor Suárez ten a palabra. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, amosar o noso apoio á moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Creo que a situación internacional que estamos a vivir é dramática. Non estamos só ante un feito puntual, senón que estamos ante un modo de constitución dun novo orden mundial onde as grandes potencias de Estados Unidos e Israel están nunha deriva belicista que non respeta nin o dereito internacional nin os dereitos humanos, e que eso está a supoñer o sufrimento de moitísimas persoas en países moi afastados, nenos, nenas, como o bombardeo do primeiro día dunha escola sen ningún tipo de justificación e que non vai ser xulgado por ningún tribunal internacional polo que se ve dada a impunidade de Netanyahu e Trump no mundo moderno, e que, ademais de en lugares menos afastados, supoñer unha grave crise económica que afecta nomeadamente a clase traballadora, con subidas das hipotecas, subidas dos gastos enerxéticos, subida dos prezos en xeral, que están a facer que o mundo este a mudar de forma rápida e cara a moito peor nun modelo dictatorial baseado nas armas. Por outra banda, no que respecta a moción relativo á OTAN, desde logo nos creemos que o rexeitamento frontal a esta organización, que o único que fai é xuntar estados para coleccionar armas, debe ser rotundo, que a OTAN naceu en un momento determinado da Guerra Fría en contraposición ao Pacto de Varsovia, pero que a día de hoxe únicamente é unha organización que, como digo, o que trata de sustentar a industria militar, ademais a masacrar aos povos, dándolle apoio a estas políticas que empezou o sionismo atacando aos seus povos veciños, únicamente cortándolles os suministros, as fontes de enerxía e todo tipo de posibilidade de ter unha vida digna. Por lo tanto, creemos que os concellos sí que está ben que se posicionen neste sentido e condenar esta vulneración tanto do dereito internacional como da Carta dos Dereitos Humanos das Nacións Unidas. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Polo Grupo Socialista ten a palabra, señor Mato. Moitas gracias, señor Teniente Alcalde. Creo que esta moción é a caída, inda que sexamos conscientes de que este non é o foro, seguramente, o mellor nos poñeríamos de acordo, estou certo, si fose o foro que poidese resolver estes problemas tan elevados dos que estamos a falar. En todo caso, creo que onte todos tivemos a oportunidade de escoitar a un presidente dun goberno que falou claramente en relación coa guerra, que posicionou a España como un referente a nivel internacional na defensa da paz, e creo que empezaba falando
dos erros cometidos no pasado, ¿no? Porque creo que moitos de nós en febreiro do ano 2003 comprobamos como se pode caer nun error histórico con aquela foto que fixeron 4 presidentes de goberno que foi coñecida como Trío das Azores. 2 décadas despois, a historia estás a repetir e, dende logo, é unha traxedia humanitaria de primeira magnitude. Agora o escenario non é Irak, é Irán, un país enorme, moitísimo máis grande, é casi a mitade do continente europeo, moito máis poboado e moito máis determinante como se está a ver para a economía mundial. Polo tanto, eu creo que compre que nós tamén, dende a nosa posición xeográfica, dende aquí, dende Ferrol, veremos claramente que non estamos a prol dunha guerra que leva casi 2.000 mortos confirmados, miles por identificar, 4 millóns de desplazados, e dende logo a un Netanyahu envalentonado, disposto a repetir en Líbano ou donde sexa o que fixo destruir prácticamente Gaza. E, polo tanto, eu creo que isto non ten outro nome, é un desastre absoluto. Por riba, de socavar a legalidade internacional, desestabilizar Oriente Próximo, reavivar conflitos que estaban, de algún xeito, eliminados, enterrar a Gaza baixo esquecemento e expandir a inseguridade xa non solamente nos países do Golfo, sino no mundo inteiro. Creo que hoxe dende aquí deberíamos todos de facer un chamamento para que isto finalizara. Se falou moito neste pleno, e se fala moito neste pleno, incluso se saca a relucir en moitas ocasións, pois ao presidente do goberno. Eu teño que decir que creo que a posición que mantivemos foi unha posición que nos fixo mellores como país do lado da comunidade internacional e do lado, dende logo, do multilateralismo. En relación con esta moción, nós non imos apoiar o terceiro punto, gustaríanos pedir a votación por puntos. Cada quen pode expresar a súa opinión como queira neste pleno, pero dende logo sí que creo no multilateralismo, creo nos referéndums, creo nas decisións da cidadanía e dende logo creo que non podemos falar de unha Europa unida sin ter a capacidade de respostar ante determinadas cuestións como pode ser pois unha situación bélica como a que se está a producir. Eu creo que hoxe aquí, neste pleno, deberíamos de votar claramente en contra desa guerra, ilegal, pero creo que tampouco debemos de facer, digamos, brindis ao sol, tendo en conta que Europa ten que seguir a xogar un papel para, entre outras cousas, poder defender os valores que sempre leva defendido. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato. Polo grupo de goberno ten a palabra a súa portavoz, señora Piltain. Moitas grazas, señor Tenente de Alcalde. En primeiro lugar, quero deixar absolutamente claro o noso posicionamento firme e inequívoco a favor da paz, do diálogo e da resolución diplomática dos conflictos. Compartimos totalmente a preocupación pola escalada bélica internacional e pola situación da poboación civil que sempre é a principal vítima de calquera guerra. Dito isto, a moción presentada polo BNG parte dun enfoque simplista, sesgado, en algúns puntos claramente irresponsable. En reacción coa exposición de motivos, ofrece unha visión parcial do conflicto, obviando elementos fundamentais. Non se pode falar de paz nin de dereito internacional sen recoñecer tamén que Irán é un réxime antidemocrático que vulnera de maneira reiterada os dereitos humanos, limita as libertades fundamentais da súa cidadanía e reprime duramente a disidencia. Ignorar esta realidade e faltar a verdade empobrecer o debate. Neste senso, queremos recordarlles que Irán
é o principal elemento desestabilizador en Oriente Medio, que Irán desenvolve un programa dende fai moitos anos nuclear e balístico que supón un grande risco para a seguridade mundial, que Irán é un país que apoia a Rusia na guerra de Ucraína, ao contrario que o resto dos países democráticos, que Irán é un país sometido a unha dictadura que se executa a diario, na que se executa a diario a cidadáns inocentes simplemente polo feito de ser muller, homosexual ou polo mero feito de non estar de acordo coa política do medo. Trátase dun país a que non lles fai falta ningún motivo para masacrar ao seu propio pobo. Un país sometido, sen humanidade, un país no que a muller non ten nin sequera a calificación de ser humano. Da súa moción podería entenderse que se trata dun país no que os dereitos humanos se respetan cando son o maior azotador dos dereitos que existen no mundo. A moción é que equipara, fai unha equiparación simplista, como xa dixen, de actores internacionais, e non se confundan, con isto non estamos dicindo que esteamos a favor da actuación do presidente Trump. Parece que centran o tema sempre en estar cerca ou lonxe da súa posición. Dende este grupo estamos plenamente comprometidos coa defensa dos dereitos humanos e coa democracia. Pero o máis preocupante da súa moción son os acordos que plantexan. Propoñer a saída de España da OTAN é directamente unha temeridade. Nun contexto internacional cada vez máis inestable, isto suporía deixar ao noso país nunha situación de vulnerabilidade total. A seguridade colectiva non se pode asegurar con lemas como non á guerra, senón que require responsabilidade e visión estratégica. Do mesmo xeito, rexeitar calquera cooperación militar ou internacional sen ofrecer alternativas reais é un exercicio de idealismo pouco práctico. A negativa absoluta a calquera tipo de apoio ou presencia internacional en zonas de conflicto pode parecerlles a vostedes unha postura pacifista, pero na práctica pode significar unha inacción ante situacións graves que tamén requiren resposta internacional coordinada. En resumo, trátase dunha moción que parte dunha análise incompleta e idealizada, omite a naturaleza antidemocrática do réxime iraní, formula propostas que ponen en risco a seguridade colectiva e presenta solucións simplistas, cando non infantís, para problemas complexos. Nos defendemos a paz, pero baseada no equilibrio, na seguridade e no respeto dos dereitos humanos. Como europeos debemos seguir as directrices marcadas pola Unión Europea e non erixirnos como elemento discordante en base a motivacións políticas disfrazadas de morais ou eslogans moi vendibles por parte do presidente do noso país, pero moi hipócritas, absurdos, e que está a poñernos a todos nunha situación de perigo e de aillamento que vanos levar a unha crise social e económica sen precedentes. Europa non confía en nosotros. Moi lonxe desto, temos que pedir ao Goberno de España que volva a unha política exterior de Estado. Estamos alenxándonos perigosamente das democracias occidentais, porque algo debemos estar facendo moi mal para que a nosa actuación sexa felicitada polos verdadeiros señores da guerra, porque os misiles de Irán levan a cara do noso presidente de goberno, como se tratase do seu máximo valedor. Isto é unha vergoña. Deberíamos mostrar públicamente o noso rexeitamento ante as felicitacións de grupos terroristas como Hamas e Hezbollah. E, por certo, no seu discurso, e xa termino, olvídanse tamén de todas as familias e empresas que van a pagar o noso posicionamento ante a guerra. O noso goberno central debe adoptar todas as medidas necesarias para protexer a estas familias e a estas empresas das consecuencias indesexadas da guerra a través da adopción de medidas de disminución da fiscalidade realmente efectivas. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Piltain. Polo grupo propoñente da moción, señor Rivas, temos a palabra. Grazas, señor Díaz. Ben, eu sinceramente creo que a vergoña forma parte dunha organización política como o Partido Popular e que é tan sumisa diante dos delirios de grandeza dun señor como o señor Donald Trump, despois do que ten feito non só en Irán, sino o que fixo en Venezuela, en Palestina, o que pretende facer en Cuba, e as actitudes que de maneira reiterada expón para despois contradecirse e levar o mundo a unha situación límite e na cal o infantilismo ao cal vostede fai referencia non pode ter maior exponente que argumentar que se non me das el petróleo te lo quito. E que vostede considere que o debate fundamental este ao redor do réxime iraní dá moi boa conta desa fuxida que vostedes fan de maneira recurrente para non abordar os problemas que se plantean. Porque, mire, dixo na miña primeira intervención, e non o dixen eu, non o digo eu, o dixo o presidente de Oman.
independentemente da posición ou da valoración que fagamos cada un de nós ao respecto do réxime iraní, Irán non é o responsable de que por parte de Israel e de Estados Unidos se este a matar xente e a bombardear un Estado soberano exclusivamente por intereses económicos e polos delirios de un señor que pensa que é dono do mundo. E a visión pacifista a que vostede fai referencia e da que, sinceramente, desde o Bloque Nacionalista Galego estamos moi orgullosos e orgullosas de defender, fundamentalmente se basea na coherencia de afirmar que se o que pretendes é evitar os conflictos, se o que pretendes é resolver os problemas sobre a base do diálogo, non ten moito senso seguir invertindo de maneira desaforada diñeiro en armamento e en investimento militar. E polo da OTAN, en referencia ao da OTAN, tamén lles digo outra cousa, neste caso tamén ao Partido Socialista. Non se preocupen vostedes. Xa os votara Trump da OTAN e os Estados Unidos. Non vai facer falta que vostedes se queiran ir, porque o bo sería que do mesmo xeito que o Partido Socialista e o seu presidente, cando lle cuestionaban a súa oposición respecto desta guerra, afirmou que non eran os únicos, sino que eran os primeiros, eu pediríalles que cando menos fixeran esa reflexión, porque quizáis non son vostedes os únicos que queren sair da OTAN, pero se cadra sí que deberían ser os primeiros. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, un pouco para seguir a dialéctica da señora Pieltain, evidentemente nos estamos radicalmente en contra de calquera vulneración dos dereitos humanos, sexa en Irán ou sexa en calquera parte do mundo, pero eso non justifica un bombardeo, non cree? Creo que a día de hoxe a lista de países que vulneran dereitos humanos é ampla, por ser unha Amnistía Internacional son máis de 40 e non vamos a bombardear os 40, me imagino. E por outra banda, tamén seguendo esa liña argumental, que non sei se a estrada de ChatGPT ou de elaboración propia, a política do señor Trump de deportacións masivas, de vulneración de dereitos humanos contra colectivos LGTBI, contra asociacións feministas, constante retroceso de dereitos para o povo americano, eso tamén justifica entón que ese bombardeo, porque parece que o que quere dicir é que temos que ter en conta esa consideración tamén. Eu simplemente creo que como persoas responsables nun cargo público debemos posicionarnos abertamente en contra de calquera intervención bélica que non veña amparada por o dereito internacional, que sempre prioriza o diálogo e as solucións diplomáticas aos conflitos a calquera escalada bélica. En ese sentido, creo que non debemos ter reparo ningún en manifestarnos con independencia da nosa posición ideolóxica en canto a este punto. O da OTAN, eu entendo a seu posicionamento, creen nesa organización de acumulación de armamento, porque somos moi vulnerables, non sei fronte a quen, pero nós, dende logo, non vamos a renunciar aos nosos posicionamentos de rexeitamento total e frontal dunha organización que únicamente promove a guerra, que non ten nada que ver co que se dixo aquí de un exército europeo, que é outra cousa ben distinta. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Mato. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois eu creo que todo iba normal. Un posicionamento contra a guerra tampouco ten máis, non? É dicir, eu creo que é unha cuestión pura e dura de humanidade. A señora Pieltain pois xa se meteu na charqueira, porque eu creo que evidentemente todos lembramos argumentos moi parecidos no ano 2013, cando no seu momento pois o señor Aznar 2003 o señor Aznar poñía os pés en riba da mesa dicindo que na guerra de Irak había armas de destrucción masiva, como definitivamente non houbo nunca. Son os mesmos argumentos que se están a empregar hoxe, e por iso tivo tantas dudas o Partido Popular a hora de chegar a decir simplemente algo tan sinxelo como non a guerra. Esa foi a razón. E tamén houve outra razón.
cando España tomou as decisións que tomou, que son ben claras, pódese matizar suficiente, estar en contra da teocracia que hai en Irán e dese goberno, podes estar en contra da teocracia que hai e da ultradereita que hai en Israel, e pódese decir que non a guerra, pódese decir que non a Trump, é dicir, eso é matizar, eso non é infantilismo, eso é ver a realidade, posicionarnos, como por certo se posicionou finalmente toda a Unión Europea. O que sucede, señora Pieltain, é que vostedes están peligrosamente cerca desa ultradereita de Vox, coa que teñen que chegar a acordos en moitas comunidades autónomas. É por iso a vostedes lles custou tanto decir algo tan sinxelo como non a guerra. Esa é a mesma razón por a que hoxe vostede trouxo ese argumentario que eu respeto, non o comparto en absoluto, creo que quen se está a afastar dese posicionamento do que vostede falaba, posicionamento de Estado, home, mire, ainda onte vin ao señor Aznar defender que en Atocha era ETA quen, ou que había dúbidas de si era ETA quen, en fin. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Matos. Señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Rivas, mire, se realmente desexasen o fin da vulneración dos dereitos humanos, deberían haber presentado unha moción menos partidista. Propóñolles como seguinte moción, por exemplo, e que vai moi acorde co 8M que celebramos fai ben pouco, que propoñan a prohibición do uso do burka integral en toda España, en todos os espacios públicos, que é unha das maneiras máis brutais de agresión aos mulleres, ou presenten outra moción condenando a matanza polo réxime iraní de máis de 30.000 persoas no pasado mes de xaneiro. Estará de acordo comigo que antes de que o dereito fundamental, que o dereito internacional, perdón, ao que, por certo, normalmente o seu grupo menosprecia bastante, están os dereitos humanos. Señor Suárez, creo que é obvio que todos estamos en contra de calquera guerra. Non podo creer de verdad que vayan a apoiar esta moción olvidando que se está a falar de Irán, un país especialmente cruento coas mulleres. Non entendeu nada do que dixen. Igual debería ter que empezar a usar o chat GPT como me din vostede, tomo nota. Deixei claro que o noso posicionamento non é a favor de Trump, senón de Europa e dos dereitos humanos. Por favor, apúnteo. Señor Mato, creo que onte vimos intervencións moi distintas do presidente do goberno. Foi unha intervención bochornosa. Somos o hazmerreír da comunidade internacional, estamos cada día máis lonxe da comunidade europea. Como ben dixo o señor Feijó, siempre lo paso al gallego, es difícil personificar la paz si la propaganda iraní estampa tu cara en sus misiles. Iso si é meterse nunha verdadeira charqueira. Grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Breve turno de peche, señor Rivas. Grazas, señor Rey. Mire, señora Pieltain, as mocións son partidistas de por sí, as presentan os partidos políticos e cada un coa orientación que considera. O que curioso é que vostedes, despois de limitar a posibilidade de que podamos presentar dúas mocións este pleno municipal, agora o que nos di son as mocións que temos que presentar por parte do Bloque Nacionalista Galego, e que a súa capacidade a incapacidade de aceptar uns argumentos diferentes aos seus están elevando a límites que son insospeitados, porque mire, nos presentamos esta moción por humanidade, por respeto aos dereitos humanos, porque eu creo que maior respeto ao dereito á vida non existe. E ese é o dereito principal que temos os seres humanos, o dereito á vida. E o que está a facer o goberno dos Estados Unidos, e que vostedes, eu discrepo da postura ou do argumento que esgrime o portavoz do Partido Socialista, que isto fan por afinidade con Vox. Eu creo que isto fan porque vostedes son así. Porque vostedes ideolóxicamente son sumisos. Porque vostedes ideolóxicamente creen que se poden impoñer as cousas pola forza. E por eso votan o que votan. Por eso nos votamos o que votamos. Moitas grazas.
Señor Rivas, votamos, pero creo que hay separar o punto 3, ¿verdad? Un a un. Separar o 3, entendín. Non? Moi ben, pois 1, 2 e 4 votos a favor. En contra. Punto 3 votos a... Sí, bueno, puntos 1, 2 e 4 a favor 11, en contra 13. E o punto 3, votos a favor. A favor, 4. En contra. 20. Vale, pues queda rexeitado por 21 votos en contra, perdón, 20 votos en contra e 4 a favor. E imos coa última moción. Punto número 17, moción do Grupo Municipal Socialista para a reparación das rúas. Señor Mato, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu creo que esta moción que imos debatir agora, eu creo que xa a lo menos tivo algún resultado, incluso antes de que se debatira neste pleno, ¿no? Antes falábamos da importancia que ten bueno, pois chegar a cumprir coas expectativas que todos os gobernos municipais temos coa cidadanía que nos escolle e dende logo creo que este asunto está en boca de todo o mundo. Nós non vimos a este pleno a facer somente oposición, que por suposto. Vimos a este pleno por coherencia, porque non queremos que nos voten despois en cara cando nos toque gobernar que non facemos o que se debe de vir a facer aquí, que é debatir, en coherencia co que vemos todos os días e vemos como se atopa a cidade en diferentes puntos. Vimos a plantexar algo que está en boca de todo o mundo, é dicir, que a cidade ten moitas deficiencias, moitas carencias. Creo que houbo poucos momentos que eu lembre no que a cidade tivera máis problemas de mantemento e, polo tanto, chegamos aquí a este pleno con esta moción despois de ter falado deste asunto en moitas ocasións nas distintas comisións. Cal é a nosa sorpresa, como sempre sucede, cando chegamos aquí con algo que plantexamos dun xeito normal e vemos que despois xustamente, que xa casualidade non de que presentemos esta moción, pois se faga, permítame decirlo, señor alcalde, un pouquiño ridículo, como vostede xa sabe hoxe, que é chegar a un bache e decir vou a facer a inauguración da miña vida levantando. Non pasa nada en política, eses erros cométense, non pasa nada. Pero eu digo, vou a defender sempre que aquí veñamos a aportar. Eu creo que despois xa lles avanzo, despois xa lles vou lembrar, e vou a tirar de hemeroteca, lles vou lembrar o que me decían a min, o meu goberno, pero a min nomeadamente, cando tiñamos estes problemas, para que non se asusten, o digo porque a mí me gusta tirar de hemeroteca xustamente para tratar de ser coherente en política. Polo tanto, miren, é unha cuestión sinxela. O que pedimos aquí é unha cuestión sinxela. Creo que non a ninguén se lle pode decir que non se actúa dun xeito propositivo. Desenvolver un plan de emerxencia para a reparación de beirarrúas e fochas, implementar un plan anual ordenado para a reparación das nosas rúas e habilitar a participación dos grupos políticos e movementos veciñais para facer algo que eu teño que decir aquí, señor alcalde, e o concelleiro sabe. Non me chega coa crítica. Normalmente, quero lle agradecer aquí públicamente ao señor Tomé, eu normalmente, antes de facer a crítica, lle comunico ao concelleiro de servizos que hai un determinado problema nesta cidade. E o poderá decir el aquí. Agora, o que non vou tolerar, tampouco, é que, inda por riba, veñamos a este pleno, e inda por riba, levemos paus, porque aquí todos facemos política. Entón, esta moción xa serviu de algo, porque xa puxo en riba da mesa. Estou certo de que a partires de mañá, se xa está empresa contratada, o que seña, xa funcionou. E pola miña parte, máis nada. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señor Suárez. Moi ben, pues con estas vistas á ronda,
en Málaga. Custa prestar atención a esta moción, a estas horas da noite, pero evidentemente o problema é grave. O problema é grave porque durante moito tempo se está prestando atención aos grandes megaproxectos da cidade, e todas estas ristra como de cebolas que fai a concelleira enumerando todos os proxectos que están en licitación ou un proxecto, etcétera, pero o día a día está abandonado. Calquera que viva en Ferrol, que creo que somos unha comarca, que somos todos, podemos saber en que estado están as rúas. Faise culpable a choiva, faise culpable a falta de contrato, que non había contrato, e con 15.000 euros ao ano dificilmente se pode afrontar esa situación, pero o certo é que na avenida de Catabois, recén aglomerada, na avenida de Catabois na zona do cemiterio, na avenida de Vigo, na rúa de Españoleto, en calquera sitio que pensemos barrio da cidade, a todos nos ven a mente, en lugar da nosa gloriosa historia, o furado que hai nunha rúa concreta. Isto é o que todos podemos decir, o furado que hai cerca da nosa casa, porque, vamos, eu así a bote pronto, cerca da miña casa xa conto 6 ou 7, nun radio moi cercano. Evidentemente, agora cunha empresa contratada a situación deberá cambiar, e coa chegada do bo tempo. Bueno, eu entendo que ás veces en política se cometen erros, colocar un cono, creo que é un deles, que eso non leva a ninguna parte, cunha empresa que, por outra banda, quero recalcar que no vídeo publicado polo Concello aparece todo con maquinaria alquilada dunha empresa local, é dicir, ainda non dispone nin tan sequera dos medios propios para facer fronte a ese servizo, e que, pois, tendo todos consciencia de que hai un problema real, un problema que é evidente, que é mellor forma de afrontalo que de forma colectiva. Por tanto, non podo estar máis de acordo nesta moción en que planifiquemos de forma conxunta como afrontar esta situación en lugar de dedicarnos a campañas publicitarias, e que todos os grupos políticos sexamos partícipes e deamos traslado das inquedanzas veciñais para arranxar unha situación que xa é crítica e que, da verdade, danos un pouco de vergoa allea amosar así a cidade aos que nos visitan. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. Creo que non son necesarios moitos máis comentarios. Por moita propaganda que faga o alcalde da cidade, o señor Tomé, a xente non é parva, ven perfectamente o estado lamentable en que se manteñen as estradas e camiños municipais. É verdade que xa non estaba nun estado perfecto, pero a falla dunha cuadrilla municipal para as cousas máis básicas, a falla de inversión e as chapuzas que a veces duran só uns meses nos trouxeron ata aquí. O propio señor Tomé di que as reparacións que se van a facer con novo contrato poden chegar a aguantar sobre un ano. Con sorte, dirá el, hasta as eleccións municipais, a ver se hai sorte. A xente xa non cree nos gobernos que as faltan antes das eleccións. A cidade necesita unha cuadrilla municipal, unha inversión constante e un mantemento constante, nas que vostedes levan 3 anos sin facer nada. Señor Tomé, vostede xa levalle un sinfín, como lle dixen antes, mover un papel ou facer a mínima reparación. Recoñézolle iso sí unha cousa, vostede polo menos intenta contestar, non como outros compañeiros seus. Dicir a verdade, iso xa é outra cousa. Xa lle dixen que non pode votar 8 meses para reparar 4 metros cuadrados na Rúa Nova, nin pode votar anos para cerrar uns expedientes de limpeza que xa lle levamos reclamando durante 8 meses, como na Rúa Lousas, nos que, por certo, non fixo nada. Nada máis e grazas. Grazas, concelleiro de Servizos. Bueno, vamos a ver se nos ven a memoria un pouco a todos. Señor Fernández Beceiro, 3 anos sin facer, sin tapar unha fochanca. Así está a Diputación, a Xunta de Galicia, o Estado, están todos. Todo o territorio nacional, polas circunstancias que foron, están como están. E tamén votaron 3 anos sin facer nada. Pero vamos ao asunto da moción. En primeiro lugar, aquí se está falando de que non hai planificación dos traballos. Nosotros, como todos sabemos, hai un plan de barrios que o alcalde e o concelleiro van todas as semanas a visitar un barrio ou unha parroquia. Casualmente, hoxe fomos a Serantes, a Mandiá, e mañá, coas previsións que hai, iremos a Caranza. Algo que vostedes, nos 8 anos, non fixeron ningún plan de barrios, nin visitas ás asociacións de vecinos,
está aí a hemeroteca. Tamén falan, isto sí que xa entramos na cuestión, falan que tamén que non hai xestión. E dicen que deixamos expirar o contrato do mes de setembro. Nosotros o contrato de mantemento de viais o licitamos no mes de xulio, 2 meses antes de que rematara o contrato. Se explicou en comisión o que pasara. Se adxudicou, o sea, se iba a adxudicar, había que xustificar unha baixa temeraria, non a xustificaron, pasou a segunda empresa renunciou e pasou a terceira. E todo iso leva un tempo, menos do que lles levou a ustedes. Que, por exemplo, ahora vamos a falar. Señor Suárez, usted fixo un contrato de 2017 ao 2019. Pero antes botou 9 meses en coller dun contrato para outro. Usted tardou 9 meses en pasar dun contrato para outro. O Partido Socialista, no 2019, sacou un contrato que rematara no 2017. Estamos a falar de 22 meses sin contrato, 22 meses sin contrato. Eso, pero aparte de que non se fixo o contrato en 22 meses, hubo unha cousa moi grave, que o personal que estaba traballando perdeu a condición de subrogado. E a empresa que o volveu a coller, por boa voluntad, os volveu a coller. Pero despois dun ano de non estar traballando, perderon o dereito de subrogación. Pero nos explican que durante 22 meses estuveron sin contrato e nos veñen a decir aquí que nosotros que gastábamos 15.000 euros en estes 4 meses mentre non se fixo novo contrato. Les vou a lembrar o que pasou do 9 do 11 do 19 ao 24 do 9 de 2021, que estaba a empresa de viales sin contrato. O 7 de febreiro do 2020 se fai un contrato menor de 6.413 euros. O 11 de marzo do 2020, 12.444 euros. O 4 de agosto, que tardaron 4 meses en facer outra reparación, 39.000 euros. O 22 de noviembre, 3 meses máis tarde, 35.000. O 15 de xulio, 26.000. E o 13 de agosto do 2021, 12.414. Total, nos 22 meses, invertiron ustedes en viales 132.000 euros. Quere decir 6.000 euros ao mes. E nos critican a nós porque fixemos uns máximos de 15.000 euros. Así que o que digo desde aquí é que menos leccións e máis responsabilidade. Moitas gracias. Moitas grazas, señor concelleiro. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, mire, eu podría empezar por donde fora, non? Podría empezar a falar. Eu digo, señor Tomé, non se sinta mal, pero mire, sabe o que decían vostedes? Decadencia dos servicios básicos, abandono dos barrios e do rural, falta de mantemento e planificación. Os baches se triplicaron, atribuían o deterioro a falta absoluta de mantemento, chapuza, esperpento. Mire, a min esas palabras grandilocuentes somente me fan gracia, porque en realidade non resolven nada. Nos contratos, entramos no 2019, señor Tomé. O que pasou antes, pois, lamentablemente, non era unha responsabilidade nosa. E todos eses contratos menores eran xustamente porque entendíamos que a prestación dese servicio básico era fundamental para a cidadanía. Fundamental, é o día a día. Algo que vostedes non teñen feito. Elevan 3 anos de mandato con unha maioría absoluta. Por lo tanto, como dicía, eu veño sempre este pleno, señor alcalde, a facer propostas en positivo. E son consciente de que vostede meteu a pata. Pero non pasa nada se o importante é que ese tema se resolva. O gallá, a nova empresa que vai a facer a reparación de baches, resolva eses problemas. Pero, señor Tomé, non solo faltaba que eu viñera aquí hoxe, despois de que levan 3 anos de goberno, escoitar o que escoito neste pleno cada vez, a defender a miña xestión. Levan 3 anos gobernando, señor Tomé. Vayan espabilando, señor alcalde, porque eso o sabe todo o mundo. E por eso, pois a cidadanía non lo transmite tamén a nós.
Eu xa lle digo, habitualmente lle transmito, señor Tomé, esas deficiencias antes de que vira este pleno con unha moción como esta. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, señor Suárez, señor Montero. A ver, o problema é un problema de modelo, non? Ter unha cuadrilla municipal evitaría polo menos para as cousas máis básicas, evitaría todos eses contos que vostede nos conta, non? Plan de barrios non, plan de propaganda, non? Que plan de barrios é levar 3 anos sin limpar parcelas como as das Rúas Lousas? Incumple intencionadamente a lei e están a dormir os expedientes. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Novo turno para o concelleiro de Servizos. Mira, señor Montero, usted foi a ver o outro día que pideu a vista dos expedientes, non? Eu xa lle digo, e usted sigue coas mismas. Mire, lle vou a decir o que pasou na Rúa Nova de Caranza, que usted quería que donde había un vado de aparcamento sin ter as comunicacións previas e facer todo o expediente, que nosotros lle reparamos a beira rúa. E lle digo que hai que facer un procedimento. E co asunto das parcelas hai que facer outro procedimento. E usted lle dixeron que é unha cousa é a lei do suelo e outra cousa a lei de incendios. E usted lle dixeron e usted non o quere comprender. Eu xa digo que eu veño aquí e non vou incumplir a lei a sabendas. As sabendas. E o que referente ao asunto da moción, nosotros vamos a votar en contra, porque esta moción ven cando xa está a empresa de Vialis traballando, está todo organizado xa de antes. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno de peche, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Gobernar e prever as cuestións que son cuestións do día a día. Podemos facer aquí grandes presentacións, podemos falar do divino, do humano, pero o día a día é o que nos vai comendo. Eu creo que perdemos unha oportunidade, pero como digo, estou certo de que esta moción xa serviu de algo. Estou certo, porque hoxe todo o mundo nesta cidade está falando dos baches, agardo que saia ben, porque iso será mellor para todos. Pero, señor alcalde, ese é o seu traballo, non o esqueza. O seu traballo está en Ferrol, resolvendo os problemas de Ferrol. Porque creo que quedou patente que a xente non lle cola que diga vostede que vai a facer Cabo Cañaveral na nosa cidade. Eu creo que o que ten que vostede facer é sair á rúa, ver como están pintados os pasos de peóns ou chamarlle urbanización a que unha urbanización e non un asfaltado en frío. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Votamos a moción. Votos a favor. En contra. Ben, a moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 11 a favor. Temos 3 preguntas para resposta oral. A primeira sobre os dispositivos sanitarios. Non sei quen a formula. Señor Costolla. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois a Semana Santa, que é o evento máis multitudinario dos que se celebra na nosa cidade, tanto por cantidad de persoas asistentes como pola cantidad de días sucesivos no cal acontece, é por elo que se precisa unha cantidad de medios extraordinarios, tanto a nivel material como humano, para a protección sanitaria. Durante os últimos anos, a vez que a asistencia de persoas ten medrado considerablemente, tamén se ten feito o mismo esforzo na protección sanitaria incorporando medios alleos, principalmente ambulancias, médicos, enfermeros e técnicos sanitarios, aos medios propios existentes. Dende o Grupo Socialista non temos coñecemento do dispositivo sanitario que se poñera en marcha nesta Semana Santa, xa que non se nos informou de nada dende o Goberno en ningunha comisión, e a comisión que había prevista, que debería celebrarse esta semana, pois non se convocou. É por elo que vémonos na necesidade de preguntar no pleno si os dispositivos sanitarios que se disporán durante todos os actos da Semana Santa serán os mismos que o do ano 2025, ou serán maiores ou serán menores. E asimismo solicitamos que, por favor, se nos traslade por escrito de maneira detallada os medios dos que constarán ditos dispositivos antes do comenzo dos actos da Semana Santa. Entendo que, porque non me vou repetir nas próximas preguntas o mismo.
Entón, entendo que estes documentos os teñen preparados para que nos remitan no día de mañán, se é posible. Gracias. Dalle contestación á concelleira de Turismo e Sanidade. Moitas gracias, señor alcalde. Boa noite de novo a todos. Gracias tamén a vostede, señor Costolla, por esta pregunta. Quería dicir, en primeiro lugar, pois que o texto desta pregunta non se axusta á realidade. Acaba de lela vostede moi ben, a verdade é que a Comisión de Temas de Sanidade sí que se convocou este mesmo martes, como facemos cada semana, e da que vostede estuvo presente, onde se podían ter feito estas preguntas. De todo o xeito, respostarlle que a nosa cidade está preparada para afrontar o aluvión e a chegada de turistas e visitantes durante a nosa Semana Grande, de xeito que haberá cobertura sanitaria por parte do 061 e da agrupación de voluntarios de Protección Civil. De todos os xeitos tamén alegrámonos moito de que se preocupen agora da cobertura sanitaria, porque convén recordar que existe unha factura pendiente do ano 2022 correspondiente ao servicio de ambulancias xerada na súa etapa de goberno, que a día de hoxe non foi abonada por un importe de 8.323 euros e que nos está reclamando o Departamento Xurídico da empresa de ambulancias. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Seguinte pregunta sobre os dispositivos de seguridade. Non sei quen a formula. Tamén o señor Costolla ten a palabra. Bueno, é a mesma argumentación, o que pasa que neste caso, bueno, pois preguntamos por os dispositivos de seguridade que se poden poñer en funcionamento na Semana Santa, especialmente no tema dos balados, que nos parece de especial necesidade, sobre todo en todos os eventos que van a ter maior aglomeración de xente. Por iso preguntamos neste pleno o mismo que na pregunta anterior, os dispositivos de seguridade que se disporán durante todos os actos da Semana Santa. Queremos saber se son os mesmos do 25 ou serán maiores ou menores, e solicitamos que se nos trasladen por escrito tamén de maneira detallada cales van a ser estes medios. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Dalle contestación á concelleira de Seguridade. Moitas grazas, señor alcalde. Pois os dispositivos de seguridade e vallado dependentes desta concellería están plenamente cubertos. Grazas, señora concelleira. É unha do dispositivo de tráfico, señor Costolla. Sí, bueno, baixo, repito, a mesma argumentación que as outras dúas anteriores, pero neste caso ten diferencial que ao ter a obra de a Rúa Irmandillos e sobresaturada a Rúa da Igrexa, e máis o cos autobuses lanzadeira que vai haber, que a vai a sobrecargar máis, e considerando que esta rúa ademais vai ter cortes de tráfico debido a eventos da propia Semana Santa, queremos saber se hai algún tipo de dispositivo especial, que seguro que o hai, e o que queremos é ter coñecemento de calé. Dalle contestación á concelleira de Seguridade. Moitas gracias, señor alcalde. Pois o dispositivo de tráfico será o mesmo que o do ano pasado, dado que non existen cambios sustanciais na programación. Mañá mesmo se abren os 2 carrils de Irmandiños. En canto teñamos cerrado o dispositivo, probablemente será no día de mañá, enviarelles unha copia a todos os grupos. Grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Rematamos os asuntos que forman parte da orde do día. Levantamos a sesión.